Bueno, boas tardes a todos. Vamos a dar comezo a esta sesión extraordinaria con 4 puntos da orde do día. Bueno, é o primeiro pleno que se grava de alguma maneira con carácter ou polo menos con validez para deixar reflexado nas actas. Ten a palabra a secretaria municipal para aclararnos un pouco algunhas cuestións para este pleno. Sí. Lo que se va a hacer es la grabación para después validarla y darle el carácter de acta. Entonces vamos a iniciar la sesión extraordinaria del día 20 de abril de 2021 con el siguiente orden del día. Aprobación orzamento municipal para 2021, modificación de bases ayudas COVID-19, aprobación bases ayudas directas de Deputación a sectores afectados por la pandemia, y el cuarto, dar cuenta de diversos asuntos: Plan Concellos 2021, transporte puntual ao CRA con personal municipal, renuncia a subvención para a inclusión social da poboación xitana, inmigrantes e outras persoas en risco de exclusión. Asistentes: David José Castro Mugán, María do Pilar Martínez Troncoso, María del Mar Moimenta Otero, Miguel Castro Chaves, Sofía Núñez Martínez, Juan Carlos Esperón Prado, Martín Vázquez Chantrero, Ramiro Lorenzo Balbuena, José Ramón González Lede e José Enrique Ouviña Lago. Gracias, Dolores. Pasamos ao primeiro punto da orde do día, que é a aprobación do orzamento municipal para o ano 2021. Ten a palabra a concelleira de Economía, Pilar Martínez. Hola, vale. Vamos a ver, traemos para presentación e aprobación, si procede, o orzamento que corresponde ao ano 2021, que neste exercicio ascende a algo máis do que tiñamos no 2020, 4.174.183,88 euros, que son máis menos uns 55.000 euros, algo máis, respecto do ano de 2020, do ano pasado. Respecto dos ingresos, como todos os anos, máis menos, pasamos a facer unha explicación así por riba. Os ingresos, as partidas máis importantes que lle corresponden aos ingresos son os impostos directos, que en concreto para este ano ascenden a 1.155.200 euros, e son fundamentalmente o que sería o que recauda o Concello polo IBI, pola rústica e pola urbana, e polo imposto de vehículos. A segunda parte de ingresos serían os impostos indirectos, eses 47.500 euros, que se corresponden basicamente co imposto de obras e coicio. En terceiro lugar, sería a terceira partida máis importante, que son as tasas, prezos públicos e outros. Aí temos incluídos desde o que se cobra polo abastecemento, que se cobra polo alcantarillao, o lixo, é dicir, todas esas tasas que se cobran semestralmente, neste caso, aos veciños. En cuarto lugar, o que serían as transferencias correntes, que é a partida máis importante de ingresos do Concello, que veñen sendo todas aquelas transferencias que nos fan as distintas administracións públicas para gasto corrente. Concretamente, por exemplo, o Estado para este ano prevemos uns ingresos de algo máis de 900.000 euros, casi 600.000 euros da Xunta e das entidades locais, fundamentalmente a Deputación, uns 180.000 euros, un pouquiño máis. Ingresos patrimoniais, 3.750, estos son distintas partidas sobre, por exemplo, as antenas que ten colocadas Vodafone polo Concello. O alleamento de investimentos reais é unha partida que se deixa aberta sempre, por si se vendese algún ben público ou así. As transferencias de capital, que é o capítulo número 7, que ascenden a algo máis de 570.000 euros. Aí tamén son transferencias fundamentalmente de outras administracións públicas, pero neste caso para investimentos. E aquí as partidas máis importantes dentro delas son os 175.000, algo máis, euros que pon a Xunta e casi 400.000 que veñen das entidades locais. Fundamentalmente o que sería o Plan Concellos, que vamos a ver despois, da Deputación. E por último, o punto número 8, o capítulo número 8, que serían os activos financeiros, 8.000 euros, e os pasivos financeiros, neste caso, nada. Así, para facernos unha idea, porque moita xente non o sabe, dos impostos dos veciños,
este presuposto recibe máis de 1.800.000 euros, porque sempre se fala de que son transferencias de outras administracións, pero realmente o gordo do presuposto ven a través de impostos, tasas e prezos públicos que pagan os veciños. Aí tendes máis menos o mismo que acabo de dicir, pero nunha gráfica onde se ve precisamente a parte de abaixo, que o primeiro sería o que ingresamos por IBI máis o imposto dos coches, e pois a segunda, por exemplo, as transferencias do Estado, os 924.000 euros, e os da Xunta, é dicir, distintas gráficas onde aparecen eses ingresos, perdón. E aquí tendes a comparativa respecto do ano pasado, do ano 2020. Más menos, como vedes, hai un pouquiño máis de ingresos no que se refire aos impostos directos e nas transferencias correntes. Nos impostos directos, fundamentalmente, porque sube algo a urbana e os coches. De feito, este ano estaba, creo que se giraron agora, e hai como uns 40 coches que se deron de alta este ano, entonces, pois eso implica que suban os ingresos. As transferencias correntes suben fundamentalmente pola axuda que nos dá a Xunta por adherirnos aos prezos públicos da gardería polo segundo fillo, polo SAF, polo Servizo de Axuda de Servicios Sociais, que realmente pois estáse dando máis horas e dan máis axudas, e tamén aquí se inclúe pois unha axuda que vamos ver despois, que sería a axuda da Deputación, eses 14.000 euros que dan para a actividade económica. Suben tamén, por exemplo, as tasas, prezos públicos e outros, fundamentalmente tamén porque o ano pasado baixaron moito porque se quitaron os ingresos todos relativos á festa do tinto e á festa do pan. Este ano púxose en previsión de que podía facerse algo, puxéronse algúns ingresos, evidentemente non tanto como hai 2 anos, e tamén, como veremos despois, algún gasto. E a única partida que descendeu, neste caso con respecto ao ano pasado, foron as transferencias de capital, que pasaron de 629.000 euros o ano pasado a 570.000 este ano. Fundamentalmente, o descenso ven das transferencias das entidades locais, aínda que, neste caso, a Xunta tamén subiu polo que falamos antes da guardería. Respecto dos gastos, a mesma cantidade, 4.174.183,88 euros, e aquí as partidas máis importantes son as dúas primeiras. Por un lado, os gastos de persoal, 1.449.586,78 euros, que supón máis menos un 34% do presuposto. Os gastos correntes en bens e servicios, que é a partida máis alta, 1.664.835,92, e que supón casi un 40% do presuposto. Aquí onde se meten pois, prácticamente todos os gastos que pode ter o Concello, desde as reparacións hasta a luz eléctrica, os combustibles, seguros, teléfonos, publicidade, os técnicos, as alarmas, as escolas deportivas, a escola de ocio, é dicir, todos os gastos de todas as actividades que desenvolve o Concello. O terceiro punto serían os gastos financeiros, neste caso 1.550 euros. O cuarto, que sería as transferencias correntes. Aquí temos os gastos que se fan pagos a outras administracións por gastos correntes. Concretamente son o que se paga ao GDR, o que se paga pola canceira da Armenteira, 39.000 euros que se lle transfiren á mancomunidade polos gastos correntes que nos pasan, e tamén están incluídas aquí os 65.000 euros que temos neste ano para axudas de promoción económica, así como os 120.000 euros de axudas a entidades, clubs deportivos e culturais. Capítulo 5, Fondo de Contingencia, non temos nada. Nos 6, investimentos reais, este ano por unha cuantía de 798.639 euros. As transferencias de capital, 24.000 euros, fundamentalmente son transferencias á mancomunidade, pois, por exemplo, pola parte que nos corresponde da compra dos terrenos onde se fixo o Hospital do Salnés, por exemplo, pois agora onde fixeron os terreos onde está a edar de Tremoedo, ou, por exemplo, pois ese gasto que se fixo hai 3 ou 4 anos, se non me equivoco, aí en Puente Arnelas para o abastecemento da zona de Lois, que non lle chegaba ben a auga.
O 8, os activos financeiros, 8.000 euros, e o 9, pasivos financeiros, 0 euros. Volvemos a ter aquí unha gráfica onde se comparan os gastos do ano pasado cos gastos deste ano. Aumentou de forma relativamente importante o gasto en persoal, porque a parte de o 0,9% que se aplica, que ten que subir según as leis estatais, tamén se incluiu o gasto de personal para o tinto por si se contaba este ano facer algo, máis tamén uns 26.000 euros, de dúas limpadoras que van vir contratadas por un programa da Xunta, pero fundamentalmente esa suba refírese a unha regularización que na última reunión que tivemos cos sindicatos sobre o presupuesto precisamente acordamos que se regularizaran os salarios que non estaban adecuados á RPT e que todos se puxeran en función da RPT. Nos consideramos que era lóxica esa demanda e entonces o que se fixo foi axustar o presuposto, que se vos pasou despois a copia unha vez tida esa reunión, co compromiso de facelo tal e como quedamos na reunión e en principio, salvo sorpresa, pensamos que non vai haber problemas. Houbo dúas preguntas por escrito que se responderon entre onte e hoxe, pero en principio non debería haber problemas. Tamén subiron, como vedes, nos gastos correntes, pois algo máis de 33.000 euros, o que vos dicía antes. Neste caso, puxemos que o ano pasado era cero unha partida po tinto, pois a publicidade correspondiente e, aínda que, por exemplo, tivemos un descenso importante no que é o gasto de alumeado e no mantemento do alumeado público, que entre as dúas partidas presupónse que van ser uns 35.000 euros menos este ano, polo investimento que se fixo do IDAE, pois hai esas outras partidas que fan que suba. E despois hai tamén outro descenso importante nas inversións reais, o capítulo 5, creo que é, 6. Lembrade que o ano pasado tiñamos unha partida moi importante que era do IDAE, de algo máis de 500.000 euros, que lógicamente este ano non está. Respecto dos investimentos, hai un resumen máis menos, tendes o resumen no presuposto. Procuráronse que os investimentos se fixeran en todas as parroquias repartidos, é dicir, que en todas tocase algo, e fundamentalmente responden todos a peticións veciñais. Por exemplo, o primeiro apartado que tendes, un dos apartados que tendes aí é a mellora no alumeado público, que son peticións veciñais que se fixeron estes 2 anos atrás, o ano pasado, e leva unha partida de 32.000 euros para colocar distintos puntos de luz solicitados polos veciños. Despois hai, dotación de servicios na Gándara, en Villaverde, en Lois, en Casaldarnos, en Outeiro, hai unha partida importante de casi 100.000 euros para ampliar a pista que vai para arriba. Hai melloras en parques infantís, 20.000 euros. No arquivo municipal, que este ano casi que lle toca, hai unha partida de 15.000 euros para arreglar os baixos do pabellón municipal de Ribadumia e preparalo como unha das zonas do arquivo municipal. Temos tamén pensado un investimento, un cambio no mobiliario da biblioteca para os nenos que están ali. É dicir, son distintos investimentos que en principio foron pedindo os veciños ao longo do ano e do exercicio anterior e que intentamos plasmar neste presuposto. E por último, simplemente o reparto, por dicirlo de alguna maneira, do que sería o presuposto. Como vedes aí no gráfico, a partida máis importante do presuposto vaise para o que é a nosa competencia, realmente, que son os servizos básicos, un 24%, que sería a recollida de residuo sólido urbano, o alumeado, o abastecemento e o saneamento. En segundo lugar, as partidas máis importantes son servizos sociais, outra vez como ano pasado, máis educación e cultura. E a terceira máis importante no reparto ven sendo emprego e promoción económica, que chega casi un 13%. As outras despois temos desde deportes un 10% hasta eventos e ocio, que este ano se queda nun 7%. En principio nada máis.
Gracias, Pilar. Gracias, Pilar. Simplemente, secretaria, comunicar que acaba de incorporarse Mar Rey para reflexar na acta. Podemos continuar. Perfecto. ¿Alguna aclaración o observación por parte do Grupo Popular? Martín. Sí. No grites. Perdón. Perfecto. Boas noites, sí, gracias. Nada, decir que nos non imos a supoñer un obstáculo para a aprobación dos presupostos, que os orzamentos é algo necesario para o desenvolvemento do día a día do Concello, pero hai cousas coas que non estamos totalmente de acordo, hai cousas que nos engadiríamos que sí que creemos que son importantes para Ribadumia. Temos olvidado cíclicamente o tema do tinto, non se ve ningún tipo de partida no orzamento que este destinada non só a facer a festa, non digo a festa ao tinto, xa o dixen máis dunha vez, acabaremos tendo festa sin ter tinto. O importante aquí é o viño, non só a festa. Entonces algo que nos permita non só promocionar, sino tendente a conseguir o que perseguimos, que é a legalización do tinto. Hai tempo que non temos noticias do asunto, non sabemos que pasos están dando e como progresa o asunto. Non se ve reflejado no orzamento municipal nada referente ao viño tinto. É algo que está impedindo aos veciños de Ribadumia e de outros veciños lindantes ter un ingreso legal, por decir algo, relativo á explotación do viño. Cada vez estáse deixando máis explotacións ir a perderse por culpa de non ter conquerida a legalización. Eu creo que hai que seguir loitando por ela. Por outra parte, o da Escola de Música, que é algo que levamos aí tamén xa un par de anos ou 3, non me acordo, de 18 me parece, non está reflexado no presuposto deste ano tampouco. A dotación do entorno do CPI, que o ano pasado tiña unha partida de 60.000 euros, que ao final foi obxecto dunha modificación de crédito. Este ano asínanse 50.000, non sei a que se debe a baixada, si é que non existe en realidad o proxecto, si esa dotación se fai por decir algo ou se en realidad hai algo en firme sobre o asunto. Tamén creemos que debe haber un plan ambicioso de seguridade vial, dotar de beiras rúas as zonas que tanto están sendo transitadas no noso Concello últimamente. Parece que dar paseos é o que máis se practica entre a xente. Ahora mismo pasear polas nosas rúas, polos nosos camiños, polas nosas carreteras é un risco. O estado da limpieza dos camiños, sei que estes días se está facendo algo, pero non se leva coa diligencia que se debería levar. Andar pola carretera pisando o asfalto é un risco, e neso deberíamos tamén invertir un pouco de interese de cartos. Tamén botamos un pouco de menos o apostar pola implantación da fibra que se está levando a cabo desde fai máis ou menos 2 anos. Andaba xa fai 2 anos ou 2 e pico o alcalde revisando algunhas instalacións en Barrantes, no que é no núcleo de Barrantes. Isto está se estendendo polas parroquias, sabemos que se está estendendo, pero non coa forza e coa diligencia que debería facerse. Entonces algunha forza tamén debería facer o Concello para, valga a redundancia, reforzar esa instalación que se está facendo nestes intres, que está chegando a pouco. Hai xente que me está preguntando continuamente que pasa que non dá chegado, que pasa que non dá chegado. Eu remito ao Concello, non sei se o Concello ten referencias sobre este tema, se a xente chama para preguntar ou só me preguntan a min. É un pouco... Despois... Bueno, as instalacións, eso xa podría ser incluído no que dicen sobre o estado dos camiños e carreteras, as instalacións municipales, os parques. Isto é unha demanda que últimamente vin en redes sociales, pero bueno, non me quero meter nese tema. Sei que o Concello preocupase desas cousas, pero é un asunto que está un pouco
deixado da man tamén. Non se aplican as melloras en parques, en espacios públicos, coa diligencia que se debe facer. Hai que ter un poquinho máis de interés sobre o tema. E polo demais, vamos a votar en abstención porque non, xa digo, como dixen ao principio, non queremos ser un obstáculo para a aprobación dos orzamentos que son necesarios, pero, bueno, algunhas puntualizacións sí que queríamos facer. Gracias, Martín. Algunha aportación, a observación, Enrique? Sí, boas noites. Bueno, en primeiro lugar, non frizaros, pero valoraros ben que cambiáramos o equipo, a ver se por fin se emiten ben os plenos, se poden gravar ben. Eu creo que un avance é que o tema da recollida das actas telemática, porque a Forralla traballou o Concello e creo que mellora a transparencia, e, por lo tanto, o traballo ben feito, hai que valorarlo. Dito isto, unha vez vista a explicación de Pilar e unha vez analizado o documento do orzamento, nos detectamos que hai unha serie de partidas que están ou mal definidas ou coas partidas económicas equivocadas. E iso é un tema que é grave, porque o orzamento ten que ir coas partidas claras e concisas para o que van ser invertidos os cartos. Entonces, un documento que non está ben redactado, que non está completado, que contén erros, non pode aprobarse en pleno, porque iso é un risco de que non pase despois a exposición pública. E a min gustaríame, eu non sei se vos detectaxe os errores que hai, digo os que os hai, que son varios, que supoñen ao final un sumatorio de cartos importante, algúns ademais son errores bastante graves, e na redacción do orzamento, e eu creo que a vista disto habería que sacar o texto do pleno, revisalo ben e traer un texto, xa sei que o que digo é grave, pero que o texto non está ben redactado, non está ben, contén moitos errores, os suficientes como para que non este ben, porque con un xa estaría mal. Entonces, eu teño que dicilo, teño que pedirlle ao pleno que tome esta medida, se o considerades, os que tendes o goberno valoradio, senón, pois, sigo coa miña exposición en base ao documento que temos. Pero, bueno, quero deixar constancia disto antes de nada. E do risco que conleva e do, bueno, mal que está ter un texto que ten partidas equivocadas. Continúa. O sea que seguimos. Vale, bueno. Vamos alá, entón, pois, para non aliarme, vou ir polo papel, porque isto vai ser largo. Visto o interés do goberno para aprobar estes orzamentos hoxe, sí ou sí, a pesar de que se lle advirteu de que non están ben redactados e de que hai errores, nós sí temos que desmarcarnos desta maneira de facer política e de actuar, polo que, de principio, xa vos aviso de que ímos votar en contra. Con todo, vou facer unha serie de apreciacións, porque que nin estando ben redactado este orzamento sería para nós válido. Así que, respetando a vosa decisión, por suposto, vou dar por bo ou por válido o documento para falar del e, bueno, a pasar a comentar. Bueno, de partida, un ano máis, o goberno vai nos impoñer o orzamento pola vía do rodillo, sen aceptar as propostas da oposición, sen diálogo de ningún tipo, e poñendo trabas de todas as categorías e colores para evitar que a oposición poderá analizar correctamente e con tempo suficiente a documentación. Eu, neste último, debo dicirle ao goberno que tanto dá. Nós imos a seguir traballando en positivo e imos a seguir, como sempre, facendo o mellor que nos consideramos. Estamos atravesando unha crise social e económica derivada dunha pandemia de carácter mundial que nos tivo a todos encerrados na casa, que afectou e afecta a moitísimas persoas das que debemos preocuparnos. Tamén afectou e afecta directamente ás empresas do noso concello, moi en particular a hostelería e o pequeno comercio, aunque en xeral a maioría dos negocios pois sufriron baixadas de carga de traballo importantes. E, sen embargo, a vista destes orzamentos, queda claro que o goberno de Ribadumia vive noutro mundo. E ese é para nós o problema. Estes orzamentos non están na realidade. Non teñen en conta a situación de pandemia como deberían, nin os problemas que a nosa veciñanza atravesa dende fai máis de un ano, nin as consecuencias a corto e a medio plazo, que tamén as hai que prever. E, de facto, estes orzamentos plantean un escenario moi parecido ao escenario que habería se non tuveramos pandemia e a situación que estamos vivindo. Ainda por riba, volvo a insistir en que o documento non é que sea unha falsedade manifesta como tal, pero sí que está con partidas equivocadas, está moi mal redactado
E eu, de feito, estou moi sorprendido porque a intervención non emitira ningún informe ou, cando menos, indicara os errores antes de que se nos pasara a documentación, porque isto, bueno, non sei, a min non me parece nada normal. E sorpréndeme, de verdade que me sorprende porque non é habitual. En cada caso, este documento foi, xa falando en plata, un orzamento que xa foi mal enfornado e mal parido. Aos poucos días de colgar a documentación no programa informático, hubo que corrixilo, porque polo visto o goberno esquenceuse de que os traballadores e traballadores hai que pagarlle pois, o que marcan os convenios e RPT. Isto requereu dun axuste que en principio parecía dos 9.000 euros, pero en realidade foron máis en torno a 15.000, porque para poder encaixar os orzamentos logo das modificacións salariais forzadas por sindicatos, a concelleira que se nega sistemáticamente a mover partidas orzamentarias cando pide a oposición, tivo que eliminar varias partidas que inicialmente sí se incluían no orzamento, algo que sería necesario, depois falaremos deso, se as cousas se fixeran ben dende o principio. Permitidme que incida nisto. Neste orzamento ganáronse 9.000 euros movendo unha cifra na casulla dos ingresos. Pola mañá o orzamento ascendía a 4.165.183,88 euros e pola tarde a 4.174.183,88. Foi así de fácil, sin complicacións e sin ter que desencaixar e volver a encaixar todo o orzamento e pasar semanas traballando. Xa falarei desto un pouco máis adiante, pero á vista destes texemanexes que son necesarios, pero que son texemanexes e que demostran que sí se poden facer movimentos dentro dos documentos orzamentarios antes de aprobarse, que se nos diga que ninguna das nosas 27 propostas presentadas en novembro, ou seja, con tempo de sobra, se poden incluir porque significaría mover outras partidas ou que eren todo tipo de dramas que se nos contan aquí habitualmente, pois a nos parecenos un pouco unha tomadura de pelo. É evidente, polo que estou vendo, que pois, a Concelleira de Contas non o leu en profundidade, nin o alcalde, nin o resto de concelleiras e concelleiros que hoxe nos acompañan aquí, por certo, pois, cobrando 90 euriños que ben valen para que dean para ler os documentos. Porque se o lerades, veríades a cantidad de errores que hai. Eu vou poñer varios exemplos de partidas que considero que se deben valorar máis alá de que estean ben ou que estean mal. Falarei tamén das que están mal e continuo. Por empezar por falar de algo, empezo pola enerxía eléctrica. Nós, a verdade, que esperábamos unha reducción en torno a un 40 ou un 50% da factura da luz, despois do importante investimento xestionado polo goberno anterior, do que Somos Ribadume formaba parte, que supuxo, e todos estamos contentos de que fora así, a modernización completa do alumbrado público, e que incluía un cambio de luminarias por unhas de baixo consumo que sobre o papel permiten aforos do 70 ou 70%. Hai máis cousas, por eso nós non prevíamos esa baixada tan importante, pero sí algo máis que o que hai, porque a realidade é que o aforro en iluminación pública van ser 20.000 euros, co cal andamos nun 22% con respecto ao 2020, un 32% con respecto ao 2019, a baixar no recibo completo da luz de todo o Concello no cómputo global serán 25.000 euros, un 13% con respecto ao ano pasado e un 20% con respecto ao anterior, que non está nada mal, por suposto que non, e hai que felicitarse por este logro, pero demostra que tamén a xestión é algo mellorable e que igual nos está facendo todo ben. Seguramente, se non fora polos 16.000 euros que o goberno dice neste documento que vai gastar en pagar a luz da sede de Protección Civil, 16.000 euros na sede de Protección Civil, igual os números eran un poquinho mellores. Sorprendeu-me encontrar as partidas do tinto, pero máis que nada o que me preocupa deste tema é que a estas alturas do ano o goberno non parece ter claro, ou polo menos non comunicou nada concreto neste sentido, se se vai facer a festa ou non. Falta mes e medio. E pouca previsión me parece se a mes e medio da festa máis importante do Concello, unha das máis importantes da comarca, cun orzamento que un ano normal supera os 150.000 euros, e habendo xestións que xa deberían estar en marcha, pois o goberno non o teña decidido ou non o comunique tamén, pois que tamén habría que saberlo. En calquera caso, as partidas previstas neste documento acaban por non resultar moito, porque para o caso de que se faga a festa, a previsión está fora da realidade por baixa, e para o caso de que non se faga, o documento está estragando en torno a 40.000 euros que ao non ter festa quedan en terra de nadie. E nós tampouco, nin vimos, nin escoitamos ninguna comunicación de que se van a facer con eses fondos por o caso de que non se faga a festa, ou se vai facer algún tipo de festa alternativa ou o que hai previsto. En calquera caso, as partidas xenéricas nos orzamentos para festas quedan feas no documento. Dan pé a interpretacións, que xa pasaron aquí casos.
Outra cousiña que ao final co paso do tempo imos aprendendo dos documentos orzamentarios deste goberno é que estamos retornando, e eu advertín aquí que había ese peligro xa con tempo de sobra, a un momento onde o Concello funcionaba moi a golpe de interés político e que obviaba unha cuestión básica. As instalacións e os espacios públicos do Concello deben estar en perfectas condicións todos os días do ano, ou a maioría, polo menos. No seu momento, no goberno anterior, establecemos un mecanismo no que todos estábamos de acordo, que era de traballo basado na organización, na correcta xestión dos recursos e no respeto cara á veciñanza, que é quen paga cos seus impostos todas as instalacións e todos os espacios públicos e todo o mobiliario que temos no Concello. Eso permitía, cunha cantidad de recursos económicos xeitosamente reducida, os parques estiveran en perfectas condicións todo o ano. Isto non quere dicir que non rompera nada, ni moitísimo menos, nin que de cando en cando vera que meter un investimento un pouquiño máis grande, senón que había un mantemento correcto ao largo do ano e que sobre todo era efectivo, tanto que un elemento de xogo se rompía e cambiábase na mesma semana. Hoxe non mirei onte, por exemplo, con este goberno, que por certo ten 3 liberacións, tiñamos en Lois un elemento de xogo nun parque infantil onde xogan nenos todos os días que leva roto meses. E non só eso, é que ademais supoñendo un peligro pos nenos, porque ten elementos de corte e metálicos que poden lastimar a alguén, Deus non queira, ninguén se preocupou en todo este tempo de retiralo, que sería o normal. Sobran, e estes días estánse vendo, e dixo Martín, queixas por todo tipo de elementos deteriorados en casi todos os parques, que eu aquí xa non vou tampouco enumerar. Tampouco vou enumerar a cantidade de elementos rotos, podres ou cheos de roña que hai ao longo da senda fluvial. Esta fin de semana publicou o meu partido un vídeo moi gráfico que nos consta que o goberno ao completo xa mirou, polo tanto, sobran as palabras. Claro, o que pasa cando non eres capaz de xestionar é que depois veñen os empachos, cousa que eu xa advertín no seu día, e hai que resolver a golpe de talonario. Non extraña, pois, que este ano algunhas partidas para parques e xardíns de mantemento diario se tripliquen, e onde se pasaba con menos de 10.000 euros ao ano vayan facer falta 30.000. Tampouco extraña que o que o ano pasado foi o gran anuncio dunha compra dunha máquina limpa sulfatadores, este ano pois a partida se vai a utilizar para comprar maquinaria para obras, porque estamos vendo cada día máis evidente que temos un goberno que non é capaz de xestionar as cuadrillas de obras e pretende solucionar con maquinaria o que se soluciona en boa medida, isto sabemos que andamos no mundo traballando día a día por obras e por edificios e, bueno, por a relación que temos, con xestión por parte dos concelleiros e das concelleiras responsables. Iso non quere dicir que a maquinaria, por suposto, non faga falta, nos estamos a favor de que se compre todo o que sea necesario. Pero de nada nos vai a servir se todo o que se compra non se utiliza correctamente ou non hai unha labor de xestión a posterior. E queremos poñer de relevancia a nosa preocupación neste aspecto. Ao fío disto, pois case vou saltar medio a política social, pois hai unha parte relacionada con parques e xardíns que ten moito que ver coa política social, que é o convenio con Bata. Cal foi a miña sorpresa ao descubrir, mirando os orzamentos e despois facendo as pertinentes consultas e averiguacións, que David Castro, obviamente co apoio do resto do seu goberno e en particular a Consellería de Política Social, que despois extrañase de que lle piden as dimisión, quixo eliminar o convenio con esta entidade, que non só permite traballar e integrarse socialmente a varias persoas, entre elas persoas do noso Concello, senón que ademais realizan un traballo magnífico e moi necesario. Prodúceme, de verdad, unha enorme tristeza, un poquinho de indignación ver como o comportamento do goberno con esta entidade, pois, despois do traballo que realizamos na legislatura anterior, colaborando e reforzando a relación municipal con Bata e un traballo moi en positivo. Vou insistir, porque os feitos e as verbas de algún membro do actual goberno na rúa van en camiño contrario ao que eu estou seguro que vou escoitar aquí dentro de un pouco. As persoas que forman o colectivo Bata realizan un traballo moi profesional. Son un puntal importante nas tarefas de mantemento dos parques e xardíns deste Concello. Como podemos, ademais, comprobar nestes meses que estiveron sin traballar en Ribadumia, nos cales a imaxe de descoido e de mal mantemento se dispararon, todo pasa por algo. Non só iso, hai que recordar tamén, que ás veces falla a nosa memoria, que en momentos clave foi esta entidade que nos sacou as castañas do lume. Por exemplo, cando na primeira primavera da legislatura pasada nos vimos con poucos recursos para manter as sendas fluviais. Ou cando tuvemos que limpiar
ademais con cuidado moi exquisito e con moita profesionalidade, o Monte do Castro, despois de meses de non poderlle tocar por temas burocráticos. Home, que o goberno local pretendera romper este convenio e que finalmente, despois de moitas voltas, se renovou por solo 6 meses, creando unha situación de inseguridade para este colectivo, non só é un error en términos de xestión municipal. Ademais, a mí pareceme unha traición a quen demostrou o seu compromiso con Ribadumia, indo bastante máis alá do que se lle paga. Por certo, o convenio anual eran 8.000 euros, por 6 meses van ser 4.000. E, por certo, que non ter convenio con esta entidade, se non me equivoco, Dolores, corríxeme, pero pon en duda o compromiso, o sea, a lei que hai que cumplir de ter o 5% de persoas con discapacidade contratadas no Concello. Seguindo por política social, nesta área este ano as prioridades non poden ser as habituais, debían ser pois, as prioridades máis altas. Sin embargo, conxélanse as axudas destinadas a institucións sen fins de lucro e as familias en todos os aspectos, todas as partidas. Claro, despois un neno ou unha nena pequena non ten acceso a internet ou non dispón de equipos informáticos para resolver pois, os temas da escola que últimamente están pois, en alza, e hai que ir a pedirlos a amigos de Galicia porque este Concello non ten partidas para este tipo de cuestións, nin unhas líneas políticas específicas, nin polo visto moitas ganas de meter cartos nestes asuntos que para nós son primordiais e non deberían depender de ningunha entidade que non fora o Concello, máis alá das colaboracións que se poidan ter. Tamén baixan as líneas destinadas ao CIN. Iso a mí xa non me extraña tanto. O desapego que ás veces este goberno demostra cara ao drama da violencia de xénero é tan evidente, que nin siquiera se comprobou que as partidas no propio orzamento, o sea, as que corresponden á loita contra a violencia de xénero, apareceran e non aparecen. Si aparece unha partida dun plan de fai 4 anos que puxemos en marcha neste goberno sendo o Concelleiro de Política Social, ademais que funcionou ben, pero que está totalmente fora de lugar neste orzamento. Esa é unha das falsas partidas ás que me refería antes e pareceme bastante lamentable. Hai bastantes mulleres neste goberno, a Concelleira de Política Social tamén é muller, eu entendo que debería haber certa sensibilidade, pero, sin embargo, é que nin tan siquiera miramos as partidas do orzamento ni o que nos corresponde. Ao igual que este goberno desprecia a política social, fai o mesmo co deporte e a cultura. Consélanse as partidas a clubs e entidades culturais. Con respecto ás culturais, o goberno, que foi quen de mover 15.000 euros nunha mañán sin despeinarse, non quiso incluir os 3.000 euros que non se entregaron no ano 2020, tal e como lle propuxemos dende Somos Ribadumia. Nin siquiera eso, non falemos xa dunha subida que todos sabemos que é necesaria. E, igualmente, mantén a tradición que levamos falando desde fai uns anos a Escola de Músico, conxelándolle un ano máis as axudas. Por certo, este goberno trasladou os máis de 31.000 euros da línea 2 do Plan de Concellos da Deputación que generalmente se usaban para pagar e sufragar actuacións no ámbito da cultura a comprar maquinaria e obras. Cambiamos a cultura por asfalto, muros de propiaño e máquinas. E a Concelleira de Cultura hoxe vai a votar a favor destes orzamentos. Tampouco quere o goberno mollarse coas entidades deportivas deixando todo tal como estaba, e eso sabendo os problemas económicos que trouxe a pandemia para os clubs deportivos. No medio disto, chaman a atención determinadas partidas como a da empresa lectura de contadores de agua, que vai subindo pois, cada ano, tanto que neste 2021 vai nos costar o doble que en 2019, de 3.000 pasamos a 6.000, o ano pasado foron 5.000, non sei por que motivo non sube este recibo cada ano. Ou que se inclúan partidas que non pintan nada neste orzamento, como 3 partidas por valor de case 6.000 euros para o centro de salud, cando levamos 3 anos, se non me equivoco, sin ter responsabilidade ninguna nesa instalación. Home, son partidas que eu non sei como consideralas, erradas ou falsas ou mal estipuladas, pero están no orzamento, coa súa partida orzamentaria e volvo a insistir, non se pode aprobar un orzamento con partidas que non se corresponden á realidade do Concello. Mención aparte merece a promoción económica deste orzamento. Outra pata que debería ser moi prioritaria para o goberno local e que debería recollerse no documento, como se recolleu na maioría dos concellos dunha color ou outra política. Sin embargo, o noso goberno xoga un pouco ao despiste con hostaleiros, comerciantes, pequenas empresas e dame que pensar que tamén coa oposición. Recordemos, hai unha liña de apoio a empresas e emprendedores aprobada na legislatura anterior que non está funcionando, sabémoslo todos. Pero no canto, en vez de facer modificacións
para facer que esa lilla de axudas funcione, o que fai o goberno é xisarlle 10.000 euros deixando en 20.000. Xa o ano pasado lle xisou 20, ou 30, non recordo xa, que non van ir a ninguna empresa se isto sigue como estaba, ou a casi ninguna, porque non está funcionando, xa o dixemos. Con lo cal estamos movendo cartos para partidas que non teñen utilidade. O sea, xa hai unha línea de axudas, ademais que se baixa coa excusa de mal pagador de que non funciona, pero non facemos nada porque funcione. Resulta que tampouco está funcionando a línea de axudas á actividade económica aprobada fai un ano. Desde logo non foi a ninguna reunión da mesa de valoración. A pesar deso, sen cambiar nada nas bases de adxudicación, que estemos despois aí, nin facer o máis mínimo esforzo por adaptarse aos problemas das empresas, o goberno colle os 10.000 euros que lle xisou a liña económica anterior e meteos nesta. Claro, e despois manda un comunicado de prensa para dicir que engordou en 10.000 euros unha partida de axudas que, á vista do que pasou hasta ahora, é probable que quede sin gastar. E así é como temos xa 50.000 euros perdidos que non servirán de axuda a casi ninguén. E isto non é unha boa xestión dun goberno. E sabedes, ademais, que contades con todo o noso apoio, e aquí todas as forzas o expresamos, para mellorar as axudas cando fixera falta. Este ano, ano pasado, e o anterior, e o anterior. Sin embargo, seguides na vosa línea. A única línea de axudas que se salva é a línea da Deputación, pero porque o goberno de Carmela Silva, que non é do meu partido, obliga a metelas de maneira directa en axudas ás empresas, porque senón acabarían por entrar a engordar a partida de obras. E non o digo por decir. Ademais dos 14.700 euros dos que agora lin a mañán o goberno presumindo, este goberno tiña autorización para incluir en axudas deste tipo hasta 66.000 euros, máis dos 400.000 euros dos que consta o Plan Concellos para Ribadumia. Sin embargo, sabemos o que pasou, foron todos para obras e máquinas. A realidade, por facer números comparativos, é que un concello veciño do que moito lle gusta de vez en cando falar á Concellería de Contas, no 2020 investiu, sumando todas as partes, 90.000 euros nas súas empresas, comercios e negocios hostaleiros, 6,5 euros por habitante. O goberno de Ribadume investeu na práctica únicamente os descontos nos impostos que, tal como dixo aquí, ascendían a 14.000 euros, 2,5 euros por habitante, bastante vergonzoso. A realidade é que neste 2021 o goberno cambadés vai investir 120.000 euros, 8,6 euros por cada habitante, cifras similares aos do Concello de Vilagarcía, se non me equivoco. Quizás Vilagarcía un pouco máis. O Concello de Ribadumia, tal como está plantexado isto, malamente vai investir, sendo moi optimistas, 16.000 euros. 3 euros por cada habitante. E na maior parte van ser cartos que aporta a Deputación que veñen únicamente para esta cuestión, o sea, non salen tan siquiera de fondos propios do Concello. Tamén é certo que dicir que o goberno local non apoia as empresas, non é certo, non 100%, temos aí a alfombra roja esa de todos os anos, pero a realidade é que nun ano de pandemia, con os orzamentos que son un desastre en si mesmos, o goberno local plantexa de todos os investimentos en obra, un que vai superar os 100.000 euros para realizar obras na contorna dunha empresa moi específica. Nós non temos nada en contra de ningunha obra, todas son necesarias, nin de ningún investimento en maquinaria, todo fai falta. Pero, desde logo, temos o convencemento de que algunhas obras, igual, podían perfectamente esperar un ano ou dous. Cambiando de tercio, e xa nos vamos achegando ao punto que consideramos máis problemático do orzamento, non quero deixar pasar a oportunidade de remarcar o bo traballo de recadación do goberno local, que este ano ten previsto ingresar polo concepto de multas e recargos varios 25.000 euros. Só en concepto de multas o goberno ten previsto ingresar máis do doble que en 2019. Unha e dúas, ou en 2 anos nos volvemos o doble de delincuentes, ou o goberno local ten previsto colarnos un imposto revolucionario facendo moitas chamadas ao cuartelillo, porque senón isto normal non é, non somos un concello de quinques, para que haya esta subida exponencial. Para rematar, quero volver ao principio, como dicía, ao principio en todos os aspectos, falando da manga ancha que ten o goberno local calculando e como se moven os números cando interesa. Un día pola mañán, eu creo que foi o 15 de abril, o goberno central de Madrid ia ingresarnos, segundo previsión estipulada no orzamento, 915.000 euros.
Despois, pola tarde, xa resultou que o Goberno Central en realidad iba a ingresarnos 924.000 euros, 9.000 euros que caíron dunha tella. O resultado disto, cos diferentes orzamentos na man, é que o Goberno local parece que non ten claro canto nos vai aportar o Goberno Central. E aí ven un dos problemas graves deste documento. O Goberno está falseando con coñecemento de causa os números ao incluir unha partida, unha cifra, que se alonxa da realidade en 30.000 euros, porque a cifra do que nos vai ingresar ao largo do ano o Goberno de Pedro Sánchez está publicada e ascende a 954.505,57 euros. O Goberno local non penso que fai. Ao consignar 30.000 euros por debaixo desta cantidade, está evitando dispoñer no orzamento deste ano e na xestión económica deste ano deses 30.000 euros, que de partida xa están garantizados. Porque hai que remarcar que o Goberno Central só nos vai ir ingresando na conta corrente ao largo do ano hasta a cantidade que tiñamos estipulada no orzamento. O resto queda aí e despois irá o remanente, porque non o perdemos, pero tampouco podemos gastar este ano. Ou seja, o Goberno local, con esta maneira de actuar, está nos sisando a todas as veciñas e veciños de Ribadumia 30.000 euros, que ben poderían servir para engordar os claramente escasos 14.700 euros que dotou a Deputación para axudar as empresas, dedicalos a campañas de apoio ao comercio, similares ás que desde fai meses se puxeron en marcha, con moi bons resultados en concellos de toda Galicia, que doi ver como nos concellos dos laos e os da lá e nos demais alá se fan cousas que axudan ao comercio e aquí non se fai nada, ou podían valer para outro tipo de cuestións, como impulsar un plan de digitalización das familias con menos recursos, por exemplo, por falar de algo do que se fala moito últimamente. 30.000 euros dan pa moito se se xestionan ben. E isto que digo, esta xogada de mover aí 30.000 euros, podía justificarse se non se supera, se non houbera orzamentos xerais do Estado e non se supera canto nos vai a tocar. Entón o Concello tería que aproximar a cifra, pero que non se justifica de ninguna maneira, porque o dato sabémolo, é público. E está aprobado. Isto é claramente manipular o orzamento ou con descoñecemento ou aposta, pero é manipulalo. E o Goberno arríscase, como xa dixen ao principio, a que isto non pase o período de exposición pública e teñamos que volver aquí outra vez a aprobar o documento. E en calquera caso, pois, non sei as consecuencias que pode ter aprobar un texto, uns números desta maneira. Desde logo tampouco vale, con respecto a isto que estou falando, a excusa que teño escoitado en algún concello de prever o PIE, porque que é a diferencia entre o que nos paga o Estado e o que recauda por impostos, porque xa o ano pasado nos viñeron 23.000 euros de volta, se non me equivoco, ou 20 algo, porque aquí disparamos baixo e recaudamos alto, desde fai algúns anos. 23.000 euros que engordaron a cartilla, con outros 30.000 que quedan aí sin engordar, pois xa tiñamos 50 e pico mil euros que van ir á caixa do remanente. Que van ir á caixa do remanente podendo gastarse este ano. Facendo unha xestión correcta, coherente e como vos virades conveniente. E remato. A vista de todo isto, Ribadumia non merece un goberno que redacta un orzamento entrampando os datos ou sin saber o que está posto nel. Non merecemos, desde logo, un goberno cos concelleiros e concelleiras que nin se molestan en ler coa profundidade que un documento destas características require e o traen a pleno con erros que son moi graves. O documento está mal por tantos motivos que non vamos poder votar a favor, xa non por cuestión máis que de coherencia e de responsabilidade personal. Non se pode votar algo que non se corresponde coa realidade nin de lonxe. E nós sabémoslo ben, que a David Castro alegralle moito que nós votemos en contra dos orzamentos. E remato. Iso tamén di moito, David, do alcalde que temos, porque ningún alcalde debería alegrarse de que un partido votara en contra dos orzamentos. Gracias. Gracias, Enrique. Algunha aclaración ou observación por parte do Grupo Socialista, Pepe? Boas noites. Despois da larga intervención de Enrique, estás no teu dereito, eu vou ser máis breve, máis que nada porque non quero repetir o que xa dixeron os compañeiros. Moitas das cousas coas que coincido, outras coas que discrepo un pouquiño, pero bueno, en líneas xerais sí que cada un dos compañeiros que me preceden teñen a súa parte de razón.
pero eu, como digo, quero me ceñir un poquinho máis a 2 ou 3 aspectos que considero que son máis importantes desde o meu punto de vista, que van a significar o sentido do voto do Partido Socialista. Eu remítome ao que dixen no debate do orzamento anterior, no que felicitei o goberno por incluir un incremento importante nas partidas sociais de gasto social, porque viñamos pois de prácticamente estar confinados pois un mes ou 2 antes de aprobar aquele orzamento, viñamos de estar pois en vistas dunha crisis que se viña que era peligrosísima, brutal, e entonces vimos lógico e apoyamos ao goberno na decisión valiente de reducir partidas que, como xa dixemos antes, todas son importantes, reducilas, moitas delas a cero, para incrementar na medida do que se puido pois o gasto social para intentar paliar os efectos negativos do COVID na crisis e na veciñanza. A miña decepción primeiro foi coa Xunta, despois de ver aquel proceso de negociación que houve a 3 bandas entre a Federación Galega de Municipios e Provincias, a Xunta e a Deputación, na que desde a Federación Galega de Municipios e Provincias e desde a Deputación se lles propoñía a Xunta pois a destinar como mínimo un 1% do seu presuposto para dirixilo directamente a axudas que xestionaran os concellos polo tema do COVID. Obviamente as tres partes se poñerían cada un o seu 1%, pois os concellos poñerían un 1%, a Deputación poñería un 1% e a Xunta poñería un 1%, e todos pois remando na mesma dirección. Polo visto, despois das negociacións parece ser que pois a Xunta de Galicia non tiña ningún interés desde o primeiro minuto en entrar en ese debate, en entrar en esa aposta polas axudas, e ao final pois os concellos, como sempre, quedámonos solos, e a Deputación, como unha entidade supramunicipal, pero unha entidade local, a fin de contas, pois tamén se quedou sola, pero mantivo o seu compromiso de destinar ese 1% do orzamento do Plan Concellos, do gasto que se fai desde a Deputación nos concellos, pois para unha axuda finalista a COVID, o sea, a emprendedores e aos veciños de todos os concellos da provincia para paliar a crisis do COVID. De aí veñen os escasos, todo hai que decilo, 14.000 e pico de euros que nunca chegan, nin chegarían 14.000, nin chegarían 20.000, nin 25.000, nin 30.000, pero bueno, a fin de contas é o que nos toca. Poderían haber sido máis se a Xunta se hubiera posto un poquinho máis de parte dos veciños, pero bueno, cada un é libre de administrar pois os fondos públicos e os impostos dos veciños como considere. Entonces, bueno, topámonos con que despois desto vamos a debatir a aprobación dunhas bases no sentido deste 1% que vai a destinar a Deputación do Plan Concellos, pero claro, a partir de aí vemos que os orzamentos de Ribadumia apróbanse un mes antes que o ano pasado. O ano pasado aprobámoslos a finais de maio, este ano aprobámoslos a finais de abril. Vemos que sí, que hai unha, pois, eso, mantense máis ou menos aproximadamente o nivel de axuda á veciñanza de gasto social como se facía o ano pasado, pero a nosa sorpresa cae cando vemos que se manteñen, ou se recuperan pois ao 50% ou 40% as partidas que se empregaban en outros anos para festas como a Tinto. Eu quero me solidarizar co goberno local en que é moi complicado decirlle que non aos veciños en moitos asuntos, que é moi complicado tomar a decisión de onde se gasta e onde non, que é moi complicado decidir pois que é o prioritario, que é o gasto principal que debe de acometer un goberno, pero creo que estamos vivindo anos excepcionais, en situacións complicadísimas, e que os efectos das crisis económicas, pola experiencia desgraciadamente que temos desde fai uns cuantos anos, nos veñen a decir que os efectos son a posteriori. Cando ven a crisis golpea e o efecto económico pois ven despois. E agora creo que nos estamos dando conta de que este 2021 pois ven moi complicado, que o 2022 vai a vir tamén moi complicado, e eu creo que non podemos manternos nun sentido
optimismo demasiado temerario á hora de relajarnos pois con este tipo de decisións que o que fan é bloquear unha serie de cartos que se podían haber pois destinado a outras partidas máis convenientes ao meu criterio. Por exemplo, creo que se están destinando, pois, por exemplo, para o tinto, pois uns 50-60.000 euros que poderían engrosar as axudas sociais que vai a destinar o Concello a este asunto. Eu dixen, como empecé a miña intervención, que no debate anterior do orzamento, inda que coste de dicilo, o lóxico é reducir inversión, reducir fondos propios. Eu considero que gasto corrente e gasto en persoal é prácticamente imposible de baixar máis, sobre todo se queren dar servicio, e a raíz de eso, pois incrementar gasto social. Bueno, eu creo que aquí estáse facendo o contrario. Mantense o gasto social que se puxera encima da mesa o ano pasado, pero non se fai todo o esforzo que se podría facer. Eu creo que calquera decisión que vaya no sentido de non facer o máximo esforzo é un error. Polo menos este ano. O ano que ven, pois veremos como están as cousas. Eu creo que van a seguir igual ou máis ou menos parecido e teremos que facer o mismo, pero este ano apostar pola festa do tinto, eu creo que hai que ser demasiado optimista para creer que tal e como están as cousas, que dentro dun mes e medio vamos a poder xuntarnos a bailar nunha verbena ou a facer a comida de confraternidade ou a pasear polo túnel do viño, como o túnel do viño, a carpa do tinto, ou estas historias. Eu creo que está ben querer dinamizar o Concello, dinamizar a vida sociocultural e a vida económica, en parte, cando hai unha festa, pero hai que ser realistas. Eu, desde logo, non vexo as circunstancias que vayan a poder permitir unha festa como esa. Eu non sei se... Eu creo que o ano pasado non me acordo cando se anunciou que non se facía o tinto, pero bueno, xa digo, non sei que diferencia pode haber este ano co ano pasado, aparte de que efectivamente estamos un poquinho menos confinados, un poquinho menos apretados en ese sentido, pero as circunstancias sanitarias e as campañas que se fan desde a Xunta, desde o propio Goberno Central e desde o propio Concello para evitar os disparos dos contaxios, pois van no sentido contrario a celebrar unha festa como esa. Eu apoio, por exemplo, o que di Martín moitas veces, que di que hai que intentar salvar polo menos as catas ou intentar apoiar que non se perda o fío da cohesión entre os viticultores. Home, poderíase facer algo así, poderíase facer algo máis reducido, pero eu creo que eso non implica 60.000 euros. Desde logo, acometer unhas catas ou facer algo cos viticultores, se se quere incluso aproveitando os medios digitais, non ten que supoñer un gasto tan grande en persuicio de poder aplicalo en outras partidas sociais. Pero bueno, dito isto, que creo que é o máis, desde o meu punto de vista, o máis salientable en este orzamento, creo que polo demais, polo caso da RPT, o caso dese incremento nos salarios, eu creo que, aparte de que seguramente o grupo de goberno lle doe ter que gastar máis do previsto, sobre todo cando é unha cantidade importante, como me doería a min sendo alcalde ou como lle doería a calquera dos que estamos aquí, pero creo que é de alegrarse que, bueno, pois que a xente que tiña un salario que non lle correspondía, pois que agora cobre un salario un poquinho mellor ou que haya unhas cotizacións mellores, etcétera, etcétera. Respecto ao que se comentou sobre a inversión no CPI da segunda fase, eses 50.000 euros que se poñen, eu creo que, igual que no caso da apertura da Rúa do Día, non está de máis que o Concello aposte por esas partidas simbólicas, porque ainda que son 50.000 euros, é unha partida simbólica, porque realmente é para aproveitar unha oportunidade que se pudera dar de facer unha inversión aí. Eu creo tamén, xa que se pon esa partida simbólica, que ben podería tamén ser un poquinho menor, ou non, pero xa que se destina e se bloquea para isto, bueno, creo que con máis razón se lle pode apretar á Xunta de Galicia e dicirlle, oigan, señores, estamos por segundo ou terceiro ano consecutivo poñendo 50.000 euros encima da mesa, en 3 anos son 150.000 euros, que parece que non se gastan en isto, que se quedan para outras historias, pero son cartos que o Concello ten que prescindir de gastar en este momento,
en un momento tan voluble, tan complicado, tan cambiante, bueno, xa non é beneficioso aprobar un orzamento en abril ou en maio, para canto máis pois ter partidas inmovilizadas ou non poder destinar todos os recursos a comezos de ano, pois tal e como están as cousas, que a xente ten moitas necesidades, non? Despois no tema técnico de se hai desaxuste nas partidas, se hai pois partidas, eu creo que incluso de plan concellos de fai un par de anos que están con 0 euros de consignación. Bueno, eu aí non me vou a meter, eu sei que tamén está habendo cambios no sistema de programación deste orzamento, en fin, non teño tampouco os coñecementos técnicos encima da mesa agora como para poder decir se iso é pois meritorio de que se saque o orzamento de encima da mesa. Eu creo que aí quen ten que pronunciarse é a secretaria interventora e, en todo caso, se hai un informe favorable encima da mesa a este orzamento, eu non teño ningún problema en debatilo e en tramitar o seu debate. Dito isto, nos imos a votar en contra, dado que creemos que, como dixen, non se está facendo todo o posible nun momento moi complicado, nun momento no que a crisis non pasa. Sí, pódese modificar pois o crédito a partir do mes de xullo, no verán ou en outono, pero que xa estaríamos acabando o ano, estaríamos nunha situación o sea, creo que non é necesario estar coas mans atadas hasta setembro cando se trata de botarlle unha man aos veciños e cando se trata de incrementar partidas que se poden gastar. Dito isto, pois nada máis. Gracias, Pepe. ¿Alguna aclaración o observación, Pilar? Sobre todo... Si me deixas... Sí. Tiempo. Sí. Vale. Vamos a ver. O primeiro que quero dicir, e que me corrija a señora secretaria se me equivoco, é dicir, unha das cousas que se nos ven acusando hai tempo é de que non permitimos falar, ocultamos, entorpecemos, etcétera, etcétera. E hai unha afirmación que fixeches ao inicio da túa intervención, Pepe, que é mentira. Non é por nada, é só para que a xente o saiba. Non é o dereito de Enrique ou do señor Oubiña falar, xa non digo tempo innecesario, é dicir, que me corrija a señora secretaria, pero o grupo mixto ten dereito a ter un portavoz. Falades os dous. Polo tanto, é un dereito de un dos dous. Nós non temos ningún problema, pero non é o seu dereito. Eso ten que quedar claro. É dicir, portavoz do grupo mixto hai un. Ti ou el, dá igual. Non hai tempos de intervencións. Podedes falar o que queirades. Ahora, tanto como dereito, non. Por eso, pero para que se nos acuse seguido de entorpecer, de ocultar, de maltratar, de insultar, resulta que non é así. Pero bueno, vamos, esa era a primeira cuestión que quería comentar. Respecto do que dicías das partidas para as festas, é dicir, o presupuesto non se fixo onte, ni se fixo a principios deste mes. É dicir, lévase traballando con el e non a Concelleira de Contas, é dicir, a Concelleira de Contas participa na elaboración como participa o alcalde, a secretaria, o equipo económico, desde recaudación hasta pasando a técnica de emprego. É dicir, na redacción e na formación do presupuesto non participa solo a Concelleira de Contas. Este pleno toca a min, así como lle tocou pasado a Sofía e a Juan Carlos, pero bueno, é a maneira de proceder, xa sabemos de quen, e é lo que hai. Non lle podes pedir peras ao olmo porque non as dá. Entonces, nas partidas para as festas, e quero che recordar que, por exemplo, tanto Sánchez como Simón, hai 2 meses, Fernando Simón, dicían que a principios do verán íbamos a estar todos vacunados, entonces máis menos íbamos ter unha normalidade. A ver, as cousas hai que telas en conta tamén. Recórdovos que nos presupuestos, non do ano pasado, lógicamente, pero hai 2 anos, a partida para o tinto superaba con creces os 100.000 euros. Entón, é dicir, ponse unha partida, simbólica, tampouco é simbólica, pero bueno, é dicir, é unha partida de 50.000 euros que se puxo, porque tamén hai que ter unha cousa, en conta unha cousa, é dicir, facer as catas tamén vale cartos. Tamén lle estás dando vidilla ao pueblo, entendes? É dicir, entón, eso sí que se ten en conta
pois porque se fixeron os presupostos cando se fixeron e esas cousas pois podía ser que se fixeran. E máis, agora mismo Rueda, eu non sei se foi onte ou antes de onte, dixo que vamos a empezar a probar o tema de o ocio nocturno, que vamos a ver unha desescalada e dicir, o problema é que non se sabe. Ese é o problema. É dicir, ti tes que contar con, porque despois, ademais, para gasto corrente non se poden facer modificacións de crédito, se non me equivoco. Ou incorporación, bueno. É dicir, é máis difícil. Entonces, lógicamente, hai que prevelo. Que despois non se gasta, fanse as modificacións ao revés, que xa se fixeron outros anos e non pasou nada. Alégrome dunha cousa respecto do que ti dis, que eres o único que di, sí, efectivamente, eu non gastaría aí, sacaría de aí e poría ali, porque o resto todo é pedir. Quero dicir, gastar. A min encanta o documento de Triqui de 27 peticións, como di el. Eu creo que o firmabas ti, que o firmabas ti e que o firmaba eu. Agora, o problema é, gastar gastamos, pero temos que ingresar isto como nunha casa. É dicir, ti tes un sueldo de 1.000 euros que che entra cada mes, e deses 1.000 euros ti tes que pagar a hipoteca xa tes, a agua, a luz, o supermercado, o teléfono, e despois quedaránche 100 euros, 200 euros, 300 euros, os que che queden, para poder dispoñer para outros gastos. Pero de entrada ti tes 1.000 euros. Si te queres comprar un coche, tes 200 euros, non che vai chegar para comprar o coche. Lógicamente, terás que pedir un crédito, terás, neste caso, que subir impuestos. Porque me parece que é a única maneira de conseguir todos eses gastos que se propoñen. Pero bueno, nós non subimos impuestos. Por moito que se diga, se sospeita, a mí gustaríame que a xente revisara os recibos da auga que van entrar agora. É dicir, porque no pleno que tivemos, como que se nos acusou de que metíamos aí un impuesto revolucionario, como acaba de dicir Enrique, e ao final a xente está pagando menos do que viña pagando. Home, se consumes máis, lógicamente, vas a pagar, pero se ti consumes 3 metros cúbicos, vas pagar por 3 metros cúbicos, non como antes que pagabas o mínimo. Entonces, o que che dicía, respecto do tema da festa do tinto, a xustificación é esa. Diste que reduzamos investimentos, que nos dediquemos menos a obras e máis a axuda social. A axuda social, en principio, o presuposto sempre se fai sobre as partidas que se gastaron o ano anterior, incrementándoas na parte correspondente no que crees ti que pode facer falta. Eu recórdovos que a parte de investimentos e as obras tamén xeneran actividade económica. É dicir, si, de feito, as axudas que van vir da Unión Europea tamén se van dirigir hacia ese lado. É dicir, se o que facemos é constringir aínda máis a economía, mal vamos. Porque, queiras que non, facer unha obra, eso dá traballo a unha empresa e a empresa os traballadores correspondientes. Mantense o gasto social, inténtase poñer o máximo posible pola nosa parte, pero tampouco podemos constringir o que é a actividade económica en general nas outras actividades, porque xa bastante fastidiada está a hostelería, por exemplo, como para que tamén lle metamos man o que é o sector da construción, por exemplo. Respecto do que dicías da axuda ao CPI, e con isto xa lle contesto tamén a Martín, metemos 50.000 euros o ano pasado, 50.000 este. O problema que temos ahora mismo é que a Xunta non dá, ten a previsión agora para o Bran, non dá feito as obras que leva comprometidas desde o ano pasado. Entonces, poñerse a traballar nas aforas, cando aínda dentro pois teñen que facer o traballo que teñen que facer, que é importante, que son 900.000 euros, pois tampouco ten moito sentido. A partida deixas aberta, pero quedase ás pensas de que se faga todo ese traballo. E respecto dos errores, falsidades que hai no presuposto, efectivamente hai partidas de cero. Como ti dicías, este ano empezamos, e xa o comentamos na comisión informativa, que pasa? Que o señor Enrique preferiu estar paseando polo río, que teño pruebas de que estaba ali en vez de defendendo os intereses dos veciños, e eso comentámoslo na comisión. Era a primeira vez que se facía o presuposto desta maneira, lógicamente estáse adaptando, e, por exemplo, pasou o que ti nos comentaches hoxe pola mañán, que eu entendo que son como se deben facer as cousas. É dicir, Pepe detectou pola mañán un error, ese mismo error que non é error, é que saltou a línea. Os 16.000 euros son o gasto da electricidade
do bombeo, non de protección civil, evidentemente, pero non houve que cuadrar nada, simplemente é corregir a letra desa partida, non ten nada máis. Eso é como deben proceder as persoas. É dicir, as persoas veñen á comisión informativa, ven algún error, comunícano e se hai algún error, lógicamente nos corregímolo sempre e recoñecémolo, porque ninguén é perfecto. Outra cousa é cando nos dedicamos a ir á prensa e despois dicir as cousas, non vir as comisións e despois dicir as cousas, soltar as pedras, non dicir os errores, porque eu hasta ahora apuntei e non apuntei, é dicir, errores, o que ti dixeches, poquito máis. Entonces, esas son maneiras de traballar. Alégrome de que sexas o único que fala de ingresos ou de modificar partidas dun lado a outro, que é como ten que ser o presuposto. Non é simplemente presentar eu quero facer isto, quero facer isto, quero facer isto, quero facer isto, que me parece moi ben, e eu seguramente e os meus compañeros suscribiríamos todas esas peticións que se fan, pero que as peticións, fora do que distí, personal e gasto corriente, que é o máximo que temos que temos que pagar, e iso é sí ou sí, como nunha casa. É dicir, o resto dá po que dá, non dá pa máis. Respecto do que comentabas da fibra, Martín, supoño que xa che comentará tamén o alcalde, estáse facendo algunha xestión, pero recórdoche que a fibra e todo relativo á telefonía lévano empresas privadas. O Concello aí pouco ten que facer. Eu son, por exemplo, unha das máximas prexudicadas. O cable da fibra pasa pola miña finca e eu non teño acceso á fibra. E pasa polo medio da miña finca. O sea, máis fastidiada que a mí non está ninguén. Que pasa? Estamos traballando nesa línea e axudando os veciños, pero non é a nosa competencia. E máis, a Telefónica e as empresas que levaban a fibra foron no seu momento empresas públicas. Unha das persoas que se dedicou a privatizalas foi Aznar, precisamente. Entonces, a ver, lógicamente, sí, nos traballamos e defendemos os intereses do veciño nese lado, pero non nos podes exigir que nos poñamos fibra, porque eso son cousas de empresas privadas. O tema do CPI xa cho comentei, xa cho contestei, e o tema da legalización do tinto, no orzamento os pasos que había que dar por parte do Concello están dados. Hai que insistir, hai que seguir chamando, pero realmente non ten que haber unha partida, a non ser, pois non sei, que teñas que viaxar a algún sitio para defender, presentar, o que sexa, pero bueno, eso xa hai partidas no presuposto para esas cousas. Respecto dos comentarios de Enrique, si me deixas, xa comentei que os sitios, é dicir, os sitios ou sin sitios, é dicir, non pasa nada por recoñecer os errores, se hai algún error, coméntanse nas comisións informativas, chámase por teléfono, pero últimamente estamos acostumbrados a que Enrique o que se dedica é, e eu sinto empregar a palabra, pero que é así, é un mentiroso compulsivo. Compulsivo iba a empezar na seguinte, iba a demostrar, non a dicir, a demostrar nun dos seguintes apartados cal é esa mentira, pero xa empezou agora. É dicir, cando se comenta que por culpa do equipo de goberno non temos a información, non nos chega, é que, a ver, que agora o equipo de goberno tamén teña a culpa de que o señor Enrique non teña o seu certificado digital o día, a ver, va a ser que non. Va a ser que non. O ano pasado, e teño aquí o mail, se alguén o quere comprobar, o ano pasado mandousevos un correo a todos dicindo que íbamos a facer isto. Intentar digitalizar ou visualizar as sesións e facelo. Que pasa? Como lle dixen a un compañero, foi o día dos enamorados e o mellor Enrique andaba noutras cousas en vez de estar atento ao seu labor como concelleiro. Pero bueno, non pasa nada. Comunicousevos a todos e non só eso. Houve unha persona encargada no Concello que nos chamou a todos, un por un, para asegurarse de que todos tiñamos certificado digital. E se non o tiña alguén, encargouse de solicitarlo. Agora, unha cousa é que yo solicite e que se faga desde o Concello, outra cousa é mantelo. É dicir, tampouco o Concello se vai encargar de mantelo. E o señor Enrique, o problema que tivo foi que ou non lle deu a gana, ou non quixo, ou non soubo, ou ten o certificado digital non válido, que tamén creo que ti algún problema dese tiveches. Pero claro, volvo ao mismo. Como se solucionan as cousas?
É tan fácil como levantar o teléfono, señora secretaria, me pasa isto, hai algún problema? E solucionanse os problemas. Cando o que non queremos é enmerdar, e sinto outra vez pola palabra, e crear unha crispación onde non a hai e contar falsidades e contar mentiras cando non é o caso. Pero bueno, Made in Enrique, ou Viña. É a súa forma de proceder habitual, xa estamos todos acostumbrados, de feito, pues, non nos sorprende, evidentemente. Respecto das cousas que comentou, por exemplo, da RPT, como que dá a entender que nós estamos contentos de que a xente non cobrara, teño que facer dúas puntualizacións. Unha é, este problema, polo visto, o sea, este problema non é deste ano. Esta xente a que se lle regulariza o salario estaba cando estabas ti, Enrique. E ti eras o que estabas aquí no Concello todos os días. E eras o que coñecías a xente e presumías da túa xestión. Eso por un lado. É dicir, non é unha cousa que xurdiu onte, é unha cousa que vende atrás. Certo é que sempre había o problema de que si a que convenios se asimilaban e que fácil é, polo que vimos na reunión outro día, simplemente facer unha proposta e regularizalo, que se regularizou. Pero non é só o problema teu, Os sindicatos, esta mesma reunión, tivémola, esta creo que é a terceira ou a cuarta. E o que se fixo sempre foi un tanto por cento sobre o que figuraba no presupuesto, sobre as nóminas, sobre o gasto que se facía anualmente. Nunca ninguén dixo nada. Polo tanto, lógicamente, non é un erro do equipo de goberno. O equipo de goberno non lle quere sisar nin roubar nada a ninguén, todo o contrario, tan pronto como se fixo a proposta, o primeiro que fixemos ao sair da reunión foi poñernos a calcular o que lle correspondía a cada un e, evidentemente, claro que houbo que axustar o presuposto. Lógicamente, a máis gasto hai que poñer máis ingreso. Ou sacar partidas dun lado para poñer aí. Que fixemos? Sacar as partidas da RPT, porque realmente quedou unha simplemente para pagarlle na parte das empresas, porque eses axustes que había que facer xa non había que facelos ou incrementar o sueldo, e por outro lado, efectivamente, incrementouse a partida dos ingresos do Estado. Pero que non conta Enrique é que si o ano pasado devolveron 23.000 euros, pero hai dous houbo que poñer 75.000 euros. Entonces, a ver, os presupuestos son unha previsión. Aquí ninguén está roubando nada nin escondendo nada. Unha previsión. Hai 2 anos, o ingreso do Estado foi X, non sei canto foi, pero 2 anos despois houbo que devolver 75.000 euros. Por qué? Porque non se recaudou o que o Estado contaba que nos íbamos a recaudar. Entonces, normalmente, as previsións fanse, non a baixa, pero intentando asegurarnos sempre sobre o que se vai ingresando cada mes, porque estes ingresos do Estado veñen mensualmente. Entonces, según o que van ingresando mensualmente, nos calculamos e facemos as previsións. Polo tanto, non se intenta nin roubar, nin esconder, nin é que non se poida gastar. Respecto dos 90 euros, que parece ser que últimamente é o teu leitmotiv de botarlle na cara aos concelleiros que cobran 90 euros por vir aquí, recórdoche, e aínda hai 2 días que me gustaría saber se o borraches, porque eres moi dado a borrar os comentarios que non che gustan nas redes. Houbo alguén que che botou en cara os 1.800 que cobrabas, precisamente no sentido de que estás acusando os demais de algo que tamén pasaba. Esas papeleras tan famosas non se estropearon en ano e medio. O que pasa que, igual che sona de algo, había alguén que dicía que sin el, sin min, non vou dicir o género, pero todos vamos a saber de quen falamos, nada funcionaba e todo estaba fatal e todas eran mentiras. Pois me parece a min que alguén virá que vote fará. É dicir, que, lógicamente, o que fase facer xustamente o que estabas criticando das outras persoas. Que máis? É que hai tantas falsidades pola túa parte que xa hasta dá outra mentira. Baixamos as partidas para a actividade económica. Mentira. Siga habendo 50.000 euros máis os 14.000 euros que aporta a Diputación. Que pasa? Que este ano decidiuse que, tendo en conta que
non hai emprendemento porque a situación está como está, quizáis fose mellor pasar parte da partida do emprendemento ás axudas ás empresas e os autónomos, porque puidera ser de máis axuda. E digoche máis, o 9 de abril tivemos unha reunión coa directiva da Asociación de Comerciantes. Presentámoslle estas propostas, as que van despois, máis o cambio este dos 40.000 euros. Pedíndolles que si consideraban que había que facer algún cambio, si eles consideraban calquera sugerencia que se podía estudiar. Non dixeron nada, non porque sexan tontos, é dicir, é o que hai, é dicir, hai estas axudas, agora o que hai é que repartilas. Non é que este goberno queira forralas para ter máis remanente, non. De feito, sempre que se fixeron modificacións de crédito para cousas do Concello se tirou do remanente. Aquí non estamos a forrar nin a xuntar cartos como poden facer. Respecto das comparativas que faz con outros concellos, Cambados, que claro, para ti el non va máis. Eu que conste que vou todos os días a Cambados e, bueno, igual tamén habería que poderías aconsellar aos teus colegas que as aceras tamén dan bastante pena, os paseos ni te cuento como está a parte de Cambados, e eso que eles están na parte da mancomunidade que fai esa parte, pero bueno, distí que nos gastamos 2,5 euros por habitante na promoción económica, creo que entendín, ou nas actividades, algo así entendín. Gustaríame que fixeras o cálculo do que, e agradecese, e logo vamos a falalo, do que fai a Diputación con eses 14.000 euros. Tamén me gustaría que fixeras ese cálculo. A ver se sube moito máis deses 2,5, porque creo que están 2,7. Non me extraña que non entendas. Vale. Volvo a dicir o mesmo, é dicir, o dos gastos me parece moi ben, as axudas ás entidades, as axudas, recórdoche que para todas as entidades son 120.000 euros. Tamén che recordo que si se podía pasar parte do plan Concellos para as axudas a actividade económica, non eran 66.000 euros como distí, son como moito 31.000 euros, pero tamén hai unha cousa que a Diputación, ou polo menos os novos gestores da Diputación, todo o que non entra ou non subvencionan agora por outros lados, e refírome, por exemplo, aquelo que no seu momento pedíamos moito desde aquí, por exemplo, pois os trofeos, que nos imprimiran os cartéis, as axudas, creo que de Pontegal, o que iban as bandas, o que iban os grupos de teatro, eso antes tiña financiación, se te acordas, tiña financiación independiente na Diputación. Ahora, cando lles pides algo, o plan Concellos, a eses 31.000 euros. E máis, digoche máis, tivemos unha reunión non hai moito con unha entidade, bueno, co presidente dunha federación dunha entidade deportiva daqui, e botaba chispas porque precisamente ese evento que querían facer, a Diputación solo lles financia o 30%. Solo o 30%. E a resposta, cando protestaron, é que o pague o Concello, que para eso lle damos o plan Concellos. E que todo vai ao plan Concellos. Entonces, o saco rompe. Chega un momento que o plan Concellos dá po que dá. E aparte esa partida do plan Concellos. E dá po que dá. Entonces, lógicamente, sí se poderían incrementar eses 14.000 euros, pero que non xa tiñamos eses outros 50.000 euros, que creo que xa vos dixen no outro pleno, que en proporción ao presuposto é igual aos 400.000 que dá Vilagarcía, porque claro, nós falamos dun presuposto de 4 millóns, 50.000 euros sobre 4 millóns, que é pouco, pero Vilagarcía, sí, fala de 400.000 euros ou 200.000 euros sobre un presuposto de 37 millóns, creo, se non me equivoco. Entonces, eu non che vou pedir o que non vas facer, porque xa sei que esa é a túa política, o de enmerdar, o de dicir mentiras, un día máis outro. Ahora, o que sí me preocupa é que de verdad debes soñar con David, porque vamos, hasta che le o pensamento, sabe
que te alegras de que vote en contra. Alucino. Bueno, debes ser... Bueno, me callo. Vale. Por ahora algunha cousa me queda atrás, pero bueno, vamos a deixalo aí. Bueno, gracias, Pilar. Eu vou a trato de ser un pouco breve. A min, Martín, a verdade que me gustou a túa aportación, a túa valoración, porque aparte foches moi concreto, é fácil de responder ou polo menos de aclarar, e polo tanto, eso tamén o valoro, independentemente do sentido do voto, non? No caso de Pepe, eu valoro tamén que, bueno, pois de alguna maneira pois podemos discrepar no que é o concepto do presuposto, pero si é certo que polo menos te mollaches, é dicir, ti sabes de onde quitas e sabes de onde pos. Eso creo que é algo que, como comentou a concelleira, pois é algo que hai que valorar, non? Despois podemos estar máis ou menos de acordo, nós podemos ter unha proposta que é a que vamos a defender, pero bueno, polo menos estás dicindo de onde quitas, de que partidas podemos quitar, para onde poñer, porque o presuposto é o que é, o presuposto son 4 millóns de euros, 4.174.000 euros, polo tanto, bueno, pois iso é o que hai que repartir entre todas as necesidades que pode haber o Concello. No caso de Enrique, bueno, pois a verdade é que é moi difícil poderte entender, Enrique, porque ti non sabes nin de onde se pon, nin de onde se quita. Claro, porque ti fas moitas aportacións, pero aquí ti o que estás planteando neste equipo, neste pleno, é unha subida de impostos sin que os veciños se enteren. Estás planteando unha subida de impostos sin que os veciños se enteren. Por que unha subida de impostos? Porque ti solamente pides, pero non sabes de onde queres quitar. Entonces, aquí hai unha cousa que está clara. Para poder facer todo eso que ti pensas que a todos nos gustaría, posiblemente, evidentemente tes que sumar ingresos. Para sumar ingresos, a única posibilidade que tes é aumentando impostos. Non tes outra solución. Por lo tanto, estás promovendo ou estás intentando, se ti xestionares, se ti foras alcalde de Ribadumia, estarías planteando unha subida de impostos. Eso é o que hai que dicir aos veciños. Non hai que enmascarar, digamos, esta situación ou esta visión política que ti tes. Entonces, bueno, eu creo que eso que é importante que os veciños o sepan. Nós, cos mismos impostos, pois o que queremos é repartirlo dunha maneira pois o máis homoxénea, o máis máis sensata posibles en función a todas estas peticións que nos transmiten os veciños, en función a todas as necesidades que pode ter o Concello. No caso de, bueno, falabas do Tinto. O Tinto é un evento importante no Concello de Ribadumia, por suposto, e o Concello de Ribadumia, pois, efectivamente, ahora mesmo, pois, hai unha situación de pandemia, pois, non temos claro como se vai a proceder, entendemos que é algo que hai que facer, porque, xa digo, é un evento importante e non se pode esquecer, non? Eu non sei se a partida vai a sobrar, se non vai a sobrar, porque tamén depende do que se vai a poder facer, tamén depende do que nos indiquen as autoridades sanitarias. E máis, acabanos de mandar de que nos pasan o nivel alto, é dicir, aquí estamos o que toque, acabanos de comunicar, bueno, comunicar na prensa, que xa pasamos o nivel alto, o sea que... Perfecto. Dolores, non sei, se incorporaches a Betty, perfecto. Bueno, entonces, que para nós é un evento importante, hai unha partida presupuestaria. O tema da legalización do tinto, que estamos traballando nela, xa é unha competencia e nós temos que presionar, e vamos a presionar, e de feito o xefe territorial se lle transmiteu, é conocedor desta problemática, pero xa é un tema da propia Xunta de Galicia, é dicir, que ten que facer a investigación para poder inscribir no rexistro de variedades esta variedade tinta é a Xunta de Galicia, é dicir, teóricamente isto non afecta nos presupostos do Concello. Iso non quere dicir que nós teñamos a voluntad de presionar como ten que ser. No que é a Escola de Música, hombre, a nós nos gustaría poder facer máis aportación na Escola de Música. Nós vamos a ter unha reunión, de feito eu comentei xa o presidente, a Víctor, o director da Escola Pro Música, que estamos pendentes posiblemente para a próxima semana, dentro de 2 semanas, para ter unha reunión con eles, bueno, a ver como encauzamos, non? Pero o que quero dicir é que os recursos son os que son, as necesidades son moitas, e isto hai que repartirlo da maneira ou buscando o equilibrio máis sensato posible.
No en caso en torno ao CPI, bueno, pues claro, aí hai para nós é importante, según a propia administración, a propia Xunta de Galicia, a Educación, en junio empezarían as obras do Colexio Público Julio Becerra Malvar, non? É moi importante, iso témolo encima da mesa, se está estudiando por parte deste equipo de goberno a mellora da seguridade vial, a mellora das instalacións tamén do UMIA Club de Fútbol, porque, bueno, pues eso de alguma maneira pues vai todo nun paquete. Bueno, esta situación pues está estudiando para darlle forma. É moi importante, sobre todo o tema de seguridade vial. Cando se falaba antes, bueno, non sei que compañeiro falaba da calle do Día, é un proxecto tamén importante, porque eu creo que o que é Barrantes, o entorno do colexio, é dicir, primeiro o colexio e o entorno do colexio, a mellora da seguridade vial, a calle do Día e a Rúa Nené, eu creo que son tres actuacións necesarias e importantes que estamos negociando. A calle do Día estáse negociando, eu non sei se vamos a concretar, se non vamos a concretar, porque eso de alguma maneira pues tamén os propietarios das propias parcelas pues de alguma maneira pues tamén teñen que posicionarse, non? O que si non queremos facer é o que estaba planteado na legislatura na anterior legislatura anos, non? Polo Partido Popular, que era unha ocupación directa, e ese planteamento pues non nos parecía o máis serio. Incluso, bueno, pois os propietarios pois tampouco lles parecía moi serios. Nos fixemos unhas primeiras consultas, entablamos diálogo cos propietarios. A priori non lles parece mala idea, estámoslo negociando, sabemos que é unha actuación moi importante, hai que seguirlo negociando e despois que nos lo aprobe a Xunta de Galicia. E a Rúa Nené pois é unha actuación que tamén é necesaria para aquí, para a parroquia de Barrantes, para Barrantes. Bueno, pois tamén entablamos unha conversación, temos un presuposto tamén encima da mesa. Bueno, pues vais a concretar, non se vai a concretar. Bueno, pues isto non solamente depende de nós, é dicir, depende tamén dos propios veciños, dos propios afectados, e poder chegar a bo porto. Pero sí é certo que son tres actuacións para nós importantes. Despois, bueno, aquí tamén se falou no caso de limpeza de camiños, non? Eu creo que en canto a limpeza de camiños, bueno, para nós, para este equipo de goberno, sempre é moi importante o mantemento de todo o Concello de Ribadumia. Eu creo que de tanto das instalacións culturais, deportivas, que creo que se está facendo un bo traballo na limpeza de camiños. Pois sí, ao mellor agora mesmo puntualmente, pois ao mellor non está nas mellores condicións ou como nos queremos, pero evidentemente agora mesmo están traballando 2 tractores para poñer, digamos, todas as pistas, todas as carreteras rurais en perfectas condicións. Bueno, e hai unha cuadrilla xa que, bueno, pois que está traballando en torno a eso. Eu quero dicir que na parroquia de Leiro, porque sí que hai que poñer en valor isto que estamos dicindo, porque hubo aí unha pequena crítica, non quero que quede ningunha duda, é dicir, no que son os camiños rurais e o Concello de Ribadumia, que, bueno, pois lle gusta tamén apostar polo rural, é a primeira vez, o primeiro ano que se fai unha limpeza en todas as carreteras rurais interiores dos rueiros do Concello de Ribadumia. Proba delo está en Leiro, que empezamos por Leiro no mes de octubre, noviembre, proba delo está en Leiro. Seguimos por Lois, seguimos por Besomaño e ahora mesmo van a empezar por Sisán. Empezamos por Sisán con tractor de brozadora e detrás vai un equipo precisamente para limpiar tamén os rueiros. Por lo tanto, eu creo que estas actuacións, Enrique, tamén é importante que as vexas, sobre todo para que queden, porque é a primeira vez, é dicir, que se fai en moitos anos. De feito, por parte dos veciños, pois a verdad que non lo están agradecendo porque é unha labor pois importante, é unha aposta importante por parte deste equipo de goberno. No que é a ruta da Pedra da Auga, pois está a traballar sobre ela. Eu creo que a día de hoxe debe de estar todo todo limpio, debrozado, que cunha imaxe, bueno, pois acorde. Si é certo que ao mellor hai algunhas papeleras que as queremos cambiar e que estamos traballando nelas, porque é moi fácil querer apuntar en pequenos detalles, pero na xestión en principio general eu creo que se están cumplindo cos obxectivos. Si é certo que ao mellor hai algunha valla puntual, pero é certo tamén que cando empezamos a limpiar, a traballar,
ti, en concreto, se che ocurre facer unhas fotos para publicar que eso estaba en mal estado, que estaba sin limpiar, etc. Evidentemente nos colleu en 15 días de cambio dunhas personas a outras personas porque se terminou o personal do Plan Concellos 2020, empezamos co ano 2021, pero os equipos xa están perfectamente, están funcionando, polo tanto a mellora é importante. É dicir, pode haber algunha cousa puntual ou pode haber algún veciño puntual, e nós sempre queremos mellorar eso, é unha aposta, porque é unha aposta clara por parte deste equipo de goberno ter estas instalacións. A Ruta da Pedra da Auga, a Variante Espiritual e o Monte do Castro son atractivos importantes para o turismo, para o desenvolvemento da economía daqui do Concello de Ribadumia, da economía local, e polo tanto nós non vamos a escatimar ningún euro, ningún esforzo para mellorar e para traballar e para poñer en valor todo o patrimonio que nós poidamos ter. Seguimos traballando, eu creo que xa digo e quero recalcar que os rueiros que se fixeron, e eso Pepe, ti que eres da parroquia de Leiro, eu creo que tes que saber que se fixe unha aposta importante, e é a primeira vez que se levou a cabo, e creo que os veciños que están moi agradecidos e nos decían, pero isto nunca pasou aquí na parroquia de Leiro, ou en Lois, ou mesmo en Besomaño. Bueno, pois sí, este equipo de goberno coas mesmas persoas, pois estamos tratando de levar a cabo, e si estamos optimizando os recursos, porque hai que optimizar os recursos, é dicir, porque falar por falar, pois evidentemente os euros costan. Os euros hai que saber aguantar deles, porque senón, é dicir, pois, se poden gastar de moitísimas maneiras, non? Entonces, claro que hai que aproveitar os recursos, e nós estamos aproveitando os recursos, e este equipo de goberno, estes concelleiros, están aproveitando os recursos. Por lo tanto, eu creo que eso que quero que quede de manifesto, e quero que sea algo que, que temos que defender, que temos que defender. E este equipo de goberno, pois sí o vai a defender, independientemente que ao mellor puntualmente haxa algunha descoordinación, pero puntualmente. Non te preocupes que este equipo de goberno vai a ter todo en perfecto estado, porque ademais é unha aposta que este equipo de goberno quere levar a cabo. E aparte é o noso valor, é o noso valor. Eu en canto ás modificacións salariais, pois eso é algo que xa é por lei, é dicir, xa non é que sea este equipo de goberno que queiramos ou non queiramos, ou que alguén se queira aquí levar méritos, é dicir, é por lei. Polo tanto, eu creo que isto que hai que recoller nos presupostos é mérito, é dicir, aparte temos que poñer darlle, por suposto, o protagonismo que teñen a todos os empleados, porque están a facer unha labor importante neste Concello, témolos que defender por lei lle corresponde estas aportacións, e non hai absolutamente ningún tipo de problema. No caso de implantación da fibra óptica que comentábamos antes, o Concello de Ribadumia está facendo, tuvemos reunións con Telefónica, tuvemos reunións con R, tuvemos reunións con operadoras, non? Nos ahora mismo no Concello de Ribadumia estamos na fase de que lle estamos indicando aos veciños que se acercan aquí ao Concello de Ribadumia, e se está enviando a cada unha das operadoras esas peticións veciñais, porque é moi difícil poder entender que poida haber fibra óptica nunha casa e a 100 metros ao mellor que non poida haber fibra óptica. É dicir, nós temos as competencias que temos. É dicir, ojalá nos pudésemos ter competencias en materia de fibra óptica para poder resolverlo. Si é certo que agora lle estamos dicindo aos veciños que veñan aquí ao Concello de Ribadumia, que fagan as peticións que corresponden aquí no Concello de Ribadumia, nós vamos a tramitalas, espero que contesten por parte das operadoras, e en función de como contesten vamos a convocar unha reunión coas administracións competentes, que son as que lle conceden as subvencións a estas operadoras para levar a cabo o proxecto da fibra óptica. En función deso, despois de poñerlo en conocimiento precisamente de quen concede esas subvencións, pois aí xa se termina a nosa labor, porque é que o demais podemos engañar aos veciños, pero non podemos facer máis nada. Non sei se me entendes o que quero dicir. Por lo tanto, traballamos, no seu momento estuvemos en contacto con estas operadoras. Si é certo que son grandes operadoras, e a veces o que lle transmitimos non o levan a cabo. Entonces, agora decidimos dunha maneira individual e a través do Concello canalizar esas peticións, e a partir de aí
convocar unha reunión, xa digo, coas administracións de rango superior, coas administracións que lle conceden as subvencións, que son a Xunta de Galicia por medio de Industria e ao mesmo tempo tamén polo Ministerio de Industria do Goberno de España, que resolvan. O que non pode ser é que ao mellor lle concedan un paquete de medio millón de euros nunha área concreta, nunha zona concreta, e que vayan elixindo as casas onde conectan a fibra óptica ou onde non conectan a fibra óptica. Trataremos de presionar, pero evidentemente non é a competencia do Concello. Ahora sí, non vamos a escatimar medios nin recursos para que esas peticións todas ou esas necesidades de cada un dos veciños poidan chegar a donde teñen que chegar. Eu creo que, falando destas peticións tamén que estamos a falar, eu creo que tamén hai que poñer en valor, e creo que é algo moi importante, que este equipo de goberno, pois dende fai uns meses, pois estamos a traballar, estamos a colaborar. Ribadumia é un concello tamén rural, sabedes que hai un proceso de concentración parcelaria, hai un proceso de corta de árboles, hai un problema dos veciños na hora na identificación das parcelas para poder cortar as árboles, e este Concello de Ribadumia está a diario a recibir a todos os veciños para tratar de axudar a localizar as parcelas, ben por concentración parcelaria ou con aquelas aportacións que poidan ser tamén de catastro. E a verdade é que estamos a recibir moita xente todos os días e se lle está dando solución todos os días. E aparte, tamén hai que poñer en valor que hai unha persoa aquí en catastro que está tratando de solucionar todos aqueles problemas administrativos que teñen os veciños, que eu creo que estas cousas que tamén son moi importantes. Por lo tanto, con estes recursos é moi difícil poder facer moitas máis cousas. Entonces, ti, Enrique, con todas as túas aportacións, o que estás facendo, e iso me gusta recalcalo, é plantear unha subida de impostos. Indirectamente estás facendo, planteando unha subida de impostos. E iso é o que lle tens que dicir aos veciños. Ti, Enrique, dunha mentira queres facer unha verdade. Nós non vamos a entrar no teu xogo político, porque non queremos entrar no teu xogo político, entendes o que quero dicir? Pero estas son as realidades. Despois, nos parques infantiles, eu creo que os concelleiros sabedes ou desconscientes de que o Concello de Ribadumia presentou unha subvención do plan de infraestructuras da Xunta de Galicia, precisamente, creo que eran en torno a 26.000 euros para a reparación de parques infantiles. Bueno, pois estamos esperando precisamente que esa administración, que é a Xunta de Galicia, nos dé esa subvención para a reparación de parques e xardíns. É dicir, nós non podemos empezar esa actuación porque poderíamos perder a actuación se non nos conceden ou se non aproban a subvención. Por lo tanto, pois, se hai algunha deficiencia puntual, pois ao mellor de perigo, pois tomamos nota, porque eso, pois ao mellor hai que tomar algunha acción con respecto a eso. A mí non me consta, pero se hai algunha acción que haxa que, bueno, pois que mellorar de algún parque, pois se pecha ou esperamos ou a ver como podemos solucionar, pero que si é certo que este goberno ten un compromiso cos parques e xardíns e cos parques infantiles do Concello de Ribadumia. E iso creo que tamén é algo que queremos recalcar, porque parece que queremos poñer en valor todos aqueles aspectos negativos por parte deste equipo de goberno. O que queremos é precisamente dar solución a todo eso, fomos previsibles. O que pasa que a administración é lenta, e todas estas xestións non dependen solamente deste Concello, dependemos de outras administracións, dependemos de administracións como poden ser a Diputación, dependemos de administracións como poden ser a Xunta de Galicia. Pois temos que marcar un pouco pois os tempos. Eu creo que no seu que fixen un repaso por todas as anotacións que, pois aquí se plantearon. Si é certo que por parte da Diputación, que despois se vai a comentar, a Diputación concedeu un 1%, efectivamente creo que eso correspondía a 2,7 euros, me parece, por cada habitante. Claro, nós se nos poderíamos exixir, pois a nós nos parece pouco que aporta a Diputación, porque, para toda a provincia, pois 1 millón para, creo que eran 1.600.000 euros, 1.600.000 euros ao Concello de Ribadumia lle tocan, pois 16.000 euros, é dicir, pois é o que toca, é dicir, se nos poñemos a exixir, pois a nós pediríamos moito máis, Enrique, ou Pepe, pero esta é a aportación que hai. A Xunta de Galicia non se sumou
firmou ese convenio que, bueno, pois entre a Federación Galega de Municipios e Provincias, da Xunta de Galicia, da Diputación, o que si está claro é que todas estas problemáticas de non entendemento das distintas administracións repercuten nos concellos. Os concellos en materia de COVID, en materia bueno, pues desta pandemia, ao final somos os que sufrimos as consecuencias, porque ao final aquí euros ao Concello de Ribadumia non chegan. E todas esas necesidades ou melloras, ou de movimento económico, de generar movimento económico, ou de mellora de, bueno, pues de axudas sociais, pues deben depender de outras administracións. É dicir, o problema de Pepe, que aí onde discrepo eu, é que esas axudas, si existen esas necesidades, teñen que vir de entidades superiores, ten que vir da propia Diputación ou ten que vir do Goberno de España ou da Xunta de Galicia, pero que non podemos ser precisamente cos recursos que temos os concellos que este tipo de debilidades que poidan existir que se nos sufraguen ou que se nos pasen solamente aos concellos. É dicir, os concellos tamén nos temos que revelar e temos que estar un pouco en contra desas políticas porque son eles precisamente donde teñen que facer máis aportacións económicas para poder paliar, digamos, estas, bueno, cuestións que non deixan de ser importantes ni moito menos, pero son as propias administracións de rango superior que nos teñen que poñer euros sobre a mesa. Eu, pola miña aportación, bueno, en materia de servicios sociais, é dicir, eu creo que hubo un crecemento importante ano tras ano, é dicir, estamos falando de que este ano son 434.284 euros o que vamos a aprobar, bueno, neste presuposto, pero vimos subindo ano a ano, é dicir, no ano 2000 no ano 2015 estábamos falando de 262.000 euros, pasamos ao ano 16 283.000 euros, no ano 17 314.000 euros, no ano 18 pasamos a 325.000 euros, no ano 19 346.000 euros, no ano 20 442.000 euros, é dicir, ano tras ano estamos aumentando a partida de servicios sociais. A verdade é que eu quero dicir aquí que servicios sociais, independentemente do que poidas dicir, Enrique, independentemente do que poidas dicir e do que poidas publicar dunha maneira egoísta, este departamento, pois a verdade é que está mellorando a xestión e a calidade de vida dos nosos veciños, daquelas persoas que necesitan precisamente de servicios sociais, independentemente de que ti te empeñas en criticar ou poñer en duda a xestión de servicios sociais, pero nunca tan ben funcionou servicios sociais como a día de hoxe. É iso que ti foches concelleiro de servicios sociais, pero hai unha tremenda diferencia entre a túa aportación e a aportación de outros concelleiros, aínda que pida a dimisión. Na vida hai que ser serios, responsables e, sobre todo, equilibrados. Bueno, eu creo que pasamos a votar este punto da orde do día. Votos en contra? Perdón, a proposta de... La propuesta de acuerdo que se somete a votación es la siguiente. Primero, aprobar inicialmente el orzamento para el ejercicio 2021 con una cuantía de 4.164.183 euros con 88 céntimos. Con resumen siguiente. Estado de gastos, gastos de personal, capítulo 1, 1.449.586,78. Capítulo 2, compra de bienes correntes y de servicios, 1.664.835,92. Capítulo 3, gastos financeiros, 1.550 euros. Capítulo 4, transferencias correntes, 227.527,62. Capítulo 6, investimentos reais, 798.639,73. Capítulo 7, transferencias de capital, 24.043,83. Capítulo 8, variación de activos financieros, 8.000. Estado de ingresos, impuestos directos, 1.155.200. Capítulo 2, impuestos indirectos, 47.500. Capítulo 3, tasas y otros ingresos, 681.800. Capítulo 4, transferencias corrientes, 1.706.320,74. Capítulo 5, ingresos patrimoniales, 3.750. Capítulo 6, allanamiento de investimentos reais, 1.000. Capítulo 7, transferencias de capital, 570.613,14. Capítulo 8, variación de pasivos financieros, 8.000. Segundo, aprobar asimismo las bases de ejecución o cadro de personal en relación de puestos de traballo que integran o mesmo para el ejercicio 2021. Terceiro, que se expoña ao público por prazo de 15 días hábiles a efecto das reclamacións conforme a preceptuado na legislación vigente.
Cuarto, que en el suposto de non presentarse reclamacións contra o mismo considerarase definitivamente aprobado debiendo cumplirse o trámite da súa publicación resumido por capítulos no Boletín Oficial da Provincia no tabuleiro de anuncios deste Concello. Quinto, que se proceda a la remisión da copia do orzamento a la Delegación Provincial de Facenda, Consellería de Presidencia, Administraciones Públicas e Justicia a los efectos oportunos. Pasamos a votar Votación. Pasamos a votar este punto. Votos en contra. Dos Votos en contra, 2. Abstencións. 2. Abstencións, 2. Votos a favor. A favor, 8. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é modificación de bases axudas COVID-19. Pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. Vale. Espero que vaya un poquito máis rápido. É simplemente unha modificación que temos que facer para que quede para o futuro xa o que foron as bases das axudas á actividade económica COVID-19 que se aprobaron o ano pasado. Simplemente é modificar o artigo número 3 que na redacción orixinal pois facía referencia a unha partida orzamentaria concreta con unha cantidade económica concreta e falaba do ano en que se aprobou, é dicir, o ano pasado. Entonces, simplemente se cambia a redacción dese punto no sentido de que esta iniciativa está subvencionada polo Concello de Ribadumia, incluíndose unha consignación na partida 470 do orzamento anual de gastos polo importe que se aprobe no orzamento do exercicio correspondente, e sendo esta cantidade a máxima a aplicar a mesma. Con isto o que se pretende é que, a partir de ahora, cada ano que haxa partida orzamentaria dedicada a estas axudas económicas, neste caso COVID, ojalá se acabaran este ano e se poderan destinar a outro tipo de axudas, se hai consignación económica no orzamento, xa automáticamente aprobalo o presuposto xa se poidan solicitar. Este ano, como dixemos antes, nesta partida asignáronse 10.000 euros máis, porque se entendeu desde o equipo de goberno que era máis importante axudar aos autónomos, microempresas e pequenas empresas, por un lado, a ter eses microcréditos que se aprobaron, que teñen hasta 3 anos para devolver, pois se teñen algún problema de dificultade económica puntual en algún momento e que non devengan intereses, simplemente teñen que devolvelos e marcar os prazos eles mesmos en que queren devolvelo, e que tamén a través destas axudas se pode, a través das asociacións profesionais de empresarios, comprar material relativo ao COVID sin ter que despois proceder á súa devolución. Gracias, Pilar. ¿Alguna aclaración o observación por parte del Grupo Popular? Martín. Gracias, Martín. ¿Alguna aclaración o observación por parte de Somos Ribadumia? Enrique. Ai, perdón. Ben, xa que me deixades falar, e vai ser a única vez que me deixedes, porque este goberno tan democrático só lle dá turno de réplica aos concelleiros de IR, os demais non. Enrique, por favor, céntrate no punto. E ademais Céntrate no interrompes. punto. Estou explicando. Vamos. Pero céntrate no punto que nos corresponde, por favor. O meu argumentario, teño eu, non o tes ti. Vou votar a favor, como sempre, de todas aquelas líneas de axuda que vayan en favor de calquera colectivo, como neste caso, non? Vexo igual de ben que as vía, e sigo dicindo o mesmo que dixen. Dúas cousas. Por un lado, de nada nos vale ter unhas bases e unha línea de axudas se non conseguimos que cheguen a donde teñen que chegar. Noutros concellos estánse facendo outras cousas que están funcionando moi ben e non se explica que aquí non se estén facendo esas e se fagan estas que non están funcionando tan ben. E eu con isto non responsabilizo ao goberno, pero o goberno si ten a responsabilidade se unha cousa non está funcionando de adaptarla para que funcione. Eu espero que quero pensar que xa que se subeu o orzamento, ainda que teño moitas dudas, que se prevé que vayan a ter repercusión e que funcionen, o allá se poden distribuir estes cartos, porque senón serían cartos tirados. Como dixen, vou nas a apoiar.
Gracias. Gracias, Enrique. ¿Alguna aclaración o observación por parte de Pepe? Sí, Partido nada, Socialista. votaremos a favor, un pequeno axuste das bases para adaptalas un poquinho á realidad, nada, igual que di Enrique, que funcionen, que ojalá sean unhas bases que tamén, como di Pilar, se acaben pronto, que se poidan destinar ou volver a reformar para destinalas a outros asuntos, e que nada, que canto antes se agilice mellor, nada máis. Gracias, Pepe. ¿Alguna aclaración o observación, Pilar? Matizar? Eu solo, dicir, non é que non se deixe falar, nin dereito a réplica. O meu non é dereito a réplica. Eu primeiro expoño o que hai. Non fago ningunha valoración política. Perdón, non fago ningunha valoración política, simplemente expoño o que hai. E despois, lógicamente, como voceira do meu grupo, claro que me toca tamén facer a correspondente valoración política, pero non é que non se deixe falar nin da réplica. Pero bueno, sigue con tu... Sí. Sí que se che deixa. Solo poderíades falar un, volvo a repetilo. Gracias, Pilar. Si é certo eso, e reafirmo efectivamente o que acabas de dicir, é dicir, os veciños teñen que saber que tanto o Partido Socialista como a Somos Ribadumia, este equipo de goberno está sendo moi respetuoso, moi responsable, pero sobre todo respetuoso, porque entre os dous formades un grupo mixto, dos dous solamente podería falar solamente podría intervir unha persoa aquí no pleno. Nos consideramos que o pleno é precisamente onde se deben debatir as cousas, non nos medios de comunicación, nin a veces en boletíns que, bueno, cada un crea a súa propia mentira e intenta transmitila. E nós, este equipo de goberno, o que facemos é darvos a palabra, vamos a seguir dándovos a palabra, porque precisamente creemos que aquí é o principal foro de debate, e iso vamos a seguir a rajatabla. Dolores. La propuesta de acuerdo que se somete a votación es la siguiente. Primero, prestar aprobación a la modificación del artículo 3 de financiamiento de las bases reguladoras para ayudas COVID-19. Segundo, que se exponga al público una modificación aprobada por plazo de un mes a efectos de presentación de reclamaciones. Y tercero, que en caso de no presentarse reclamación alguna contra la misma, considerarse definitivamente aprobada, debiendo procederse a la publicación íntegra de su contenido en el Boletín Oficial de la Provincia. Votación. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Unanimidad. Queda aprobado por unanimidad. Gracias, Dolores. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é a aprobación bases de axudas directas da Deputación a sectores afectados pola pandemia. Pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. Vamos a ver, como xa falamos nos puntos anteriores, porque coincidiu precisamente como un dos apartados que comentamos ao falar sobre o presuposto, tráense a aprobación unhas bases para o reparto directo das axudas que aprobou a Deputación no seu momento, que aprobaron por unanimidade no pleno do 12 de febreiro de 2021, e pois que o que se fixo foi, según o anexo que tendes aí no cadro, distribuir, despois de non chegar a acordo, como dicía Pepe antes, a Xunta, a FEGAMP e a Deputación no reparto do 1% dos presupostos de axuda á actividade económica, pois a Deputación seguiu adiante nese pleno. O que fixo foi modificar as bases do Plan Concellos 2021 e incluir unha adenda na que se aprobaba, como dixen por unanimidade, repartir o 1% do presuposto provincial entre os concellos da provincia para intentar paliar un pouco eses problemas da pandemia que están afectando sobre todo a determinados sectores. A nós, pola distribución que fixeron, correspondéronnos 14.727,62 euros. A cuestión é, agora, lógicamente, repartilos. E para repartilos, na propia modificación que fixeron o Plan Concellos e que está aprobada na acta, que calquera pode consultar na páxina de Deputación, os beneficiarios expresamente
se di que estas axudas só se poden destinar a financiar as achegas económicas directas destinadas ou que se vayan destinar os sectores de hostelería, comercio, axencias de viaxe, ximnasios ou similares, sempre que sexan pequenas e medianas empresas de ata 10 traballadores e autónomos. Respecto aos prazos que nos propoñemos para o reparto destas axudas, según o que está nas bases, é que a súa entrada en vigor sexa o día seguinte da publicación no Boletín Oficial da Provincia, dando un prazo de solicitudes de 20 días naturais a partir desa data. A documentación que hai que presentar fundamentalmente é a básica, é dicir, o NIF do titular ou o CIF da empresa, enderezo o correo electrónico de contacto, lógicamente a alta no caso dos autónomos no réxime especial de traballadores autónomos, as empresas polo seu lado certificado de actividade económica, un certificado de conta bancaria e despois o anexo que se inclúe ao final das bases, no que, bueno, aparte destes datos xerais, tamén se poñen as declaracións responsables de que coñece e acepta o contido das bases, de que está de alta no correspondente réxime da Seguridade Social, que a súa actividade se desenvolve dentro do término municipal de Ribadumia e que en caso de que teña débedas co Concello, que se compromete a dedicar parte desas axudas a pagar parte dese montante económico que debe. Respecto dos gastos que son subvencionables, que se inclúen dentro das bases, son moi genéricos e moi amplios para que todo o mundo, de alguna maneira, poida participar neste reparto directo destes cartos. En concreto, pódese subvencionar os alugueiros, tanto de bens mobles como de inmobles, todo tipo de suministros, auga, electricidade, saneamento, combustibles, os seguros de responsabilidade civil e de accidentes, a compra de mercadorías relacionadas coa actividade de calquera tipo de mercadoría, gastos derivados dos salarios de persoal contratado por conta allea, lóxicamente non as retencións, pero que sería o gasto básico do salario, e tamén todos aqueles gastos financeiros que estean directamente relacionados coa actividade. En principio, procúrase que sexa que se poida xustificar o máximo posible de cousas para que todo o mundo poida ter acceso de alguna maneira a estas axudas. Como se faría o reparto? O reparto faise tendo en conta, lóxicamente, eses 14.700 euros que nos toca repartir e o número de solicitudes que se reciban no Concello unha vez que se abra ese prazo de solicitudes. As axudas solo de índole económica, sí que é importante que unha das observacións que están nas bases é que para xustificar teñen que ser gastos que se pagaran a través de transferencia bancaria, a través de aval, a través de xiro, é dicir, o que non vale son gastos pagados por Caixa, porque así o establece tamén a Deputación, e para facer ese reparto, pois convocarase unha comisión de valoración constituída, neste caso, por un presidente, que será o alcalde, o concelleiro no que delegue, o secretario interventor, neste caso a secretaria interventora do Concello de Ribadumia, que terá voz pero non terá voto, e os concelleiros, por un lado o concelleiro delegado de Contas, a concelleira delegada de Contas, a concelleira delegada de Promoción Económica, un técnico municipal do Servicio Económico ou de Recadación e os portavoces dos grupos políticos da Corporación Municipal ou concelleiro no que deleguen. Despois farei algún comentario sobre isto cando me toque falar. Gracias, Pilar. ¿Alguna aclaración, observación por parte do Grupo Popular, Martín? Sí. Sí, está. Gracias. Eu creo que, bueno, estou escoitando continuamente o tema de que a Xunta non quiso participar, eu creo que a Xunta leva dando axudas directas xa desde o mes de decembro. Directas, que non quiso participar no proxecto da Xunta foron a Diputación, que se negou a aportar a cantidad que lle correspondía. Non sei se isto é un conflicto de opinións, uns decimos dun xeito, outros din doutro, pero o que non se pode decir é que a Xunta non dou nada cando isto non é verdade. Por outra banda, o tema que se está continuamente botando en cara a Enrique de que se lle deixa falar, isto foi un acordo tácito que tuvemos ao principio da legislatura,
Eu creo que xa está ben, que xa o dixemos unha vez, e non creo que haxa que estar botando en cara todas as veces, nada máis. Gracias, Martín. Algunha aclaración, aportación? Sí. Gracias, Martín. Ben, que ti sí que tes os turnos de palabra e seguinchos negando igual. Pero bueno, como dixen, vamos a apoiar esta norma como apoiamos no seu momento anterior, do que falamos no punto anterior, estas bases. A nós gustaríanos que a loita política entre o Partido Popular da Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra hubiera acabado de outra maneira, porque ao final quen está pagando o pato de todo isto son os comerciantes, os hosteleros e as pequenas empresas. Hubiéramos gustado, con independencia de quen este en cada institución, que hubiera habido unha línea única, clara, xestionada con lixereza e axilidade que permitira o acceso a fondos ás empresas pues, bueno, dunha maneira rápida e concisa e que non fora complexa. Pois bueno, non é así, isto depende de outras institucións e dos seus intereses e hai que lamentalo, era o que nos hubiera gustado. Como ven así desta maneira, pois desta maneira o vamos a apoiar. Con respecto ás bases, este debate xa se dou porque son moi similares ás bases anteriores, non vou incidir nel. Eu creo que a fórmula de reparto dos cartos pode ser problemática, ou mellor non, e o Gallán me equivoque, que eu non estou aquí pensando en complicar a vida a nadie, todo o contrario. Eu interpreto que o grupo político, e aquí estades machacando moito con eso, a nós en todo caso seríamos o grupo mixto, igual cando se fixeron as bases estaba pensando en partidos políticos, eu non o teño claro, pero bueno, igual me podedes aclarar vos antes de seguir adiante. Eu vou a aprobar, ainda que teña que repartirme con Pepe e tal, acordareime en plenos posteriores de antes de empezar cada punto, pedirille a Pepe o 50% do seu tempo, dado que vos preocupa tanto que este roubándolle tempo e minutos ao compañeiro do PSOE. Dito todo isto, como xa dixen, vou votar a favor e unha vez acabe a votación vou facer o que teño que facer, que é ser respetuoso comigo mismo. Hai un pouco unha concelleira acaba de decir que tiña probas de que eu estaba determinado día en determinado sitio. Eso non se pode decir no pleno municipal. Primeiro, porque está fora de lugar. Segundo, porque eu non necesito que nadie siga a miña vida. Teño dereito a miña intimidade como a calquera persona. E esas cousas non se poden facer públicas no pleno. Estou me centrando no pleno, David, como ela se centrou antes na miña vida. E outra cousa é o punto. Bien, estou explicando pleno. Eso correspondía ao punto número 1 da No, isto corresponde, non tuve réplica. Esa aclaración, non tuve réplica, non me deixaches. Esa aclaración No, porque non entendes, non estou aclarando nada. Perdona, Enrique. Esa aclaración foi no punto número 1. Esa observación foi no punto número 1, que foi cando faltaches ás comisións, precisamente, da aprobación dos presupostos. Ben, cousa que comuniquei cos motivos que tiña que comunicar, e xa está, por certo. Eu tuve a documentación o sábado á mañán, vos publicaxe o venres, tuve o sábado á mañán, gracias a un concelleiro do Partido Popular, porque non tuve maneira de comunicarme coa secretaria, que os venres pola tarde non traballa, nin os sábados, para que me pasara a documentación antes do luns. Bien, e o pleno é hoxe martes. Tamén hai que saber do que se fala e pensar ben o que se di, porque falades moito, pero a realidade é que eu non tuve a documentación por vos, non a tería. Ben, dito isto, insisto, hai cousas que non se poden permitir. A mí gusta o debate. E, bueno, pois no momento hai un calentón, pero certas cousas con esa frialdade nun pleno non se pode decir e eu non as podo permitir, non podo aceptarlo. En canto bote me levanto e bombe. E quedei hasta ahora, e quedei hasta ahora por responsabilidade. Precisamente. Quedei hasta ahora por responsabilidade porque hai puntos que hai que votar e que a miña opinión vai a quedar reflexada e xa está. Entonces, pois, como teño que ter unha responsabilidade como o partido e coa veciñanza, pois quedarei. Ahora ben, hubiérame ido antes, porque isto non pode ser, e tú deberías poñer un pouco de orden Enrique, tamén. Céntrate no punto, ser responsable coa túa ata de concelleiro, ser responsable como concelleiro, que iso é importante. Eu son moi responsable como concelleiro, por eso non digo estas cousas de nadie, David. Algunha aclaración, observación, Pilar, por favor? Perdona, Pepe. Algunha aclaración, observación, Pepe? Sí, bueno, a ver. Isto ven un poquinho a prolongar o debate que tuvemos ao principio no primeiro punto, o tema como di Martín, de quen foi antes, se o galo o galo non, a galiña, o ovo a galiña.
A ver, obviamente cada partido ten o seu punto de vista e uns dirán que quen non quixo negociar foi a Xunta e outros dirán que quen non quixo negociar foi a Diputación. O caso é que había unha reunión a que 3 bandas se sentaron e só unha tiña as competencias de servizos sociais, que é a Xunta de Galicia. Como quen ten as competencias de servizos sociais e a Xunta de Galicia, as outras 2 bandas, concellos e Diputación, digo eu que se sentan pois con un certo grado de boa voluntad de intentar cooperar todas e asumindo pois algunhas partes competencias impropias como facemos os concellos a diario. En isto todos coincidiremos, e máis os que están en grupo de goberno ou quen tuvo experiencia de goberno, en que os concellos asumen todos os días competencias que lle son impropias e hai que tragar, e hai que gastar os cartos que se podían destinar exclusivamente en competencias propias en outras competencias que non son propias, porque senón os veciños quedan sin os cartos. E aquí temos un perfecto exemplo de todo isto. A Diputación destina o 1% que prometeu destinar e a Xunta non o destina, que é quen ten a competencia. Agora ben, é certo que a Xunta pois está dando pois cartos públicos na medida que considera oportuno, na forma que considera oportuno, co tal está con o seu completo dereito. Agora ben, creo que hai máis de 1, de 2 e de 3 que están dicindo por aí pois que non chegan eses cartos, que esas subvencións non son operativas, e hai bastante descontento no mundo da hostelería, no mundo dos pequenos emprendedores, porque, bueno, non sei a cantos daqui de Rebedumia conocemos nós aos que lle chegaron as subvencións da Xunta, pero eu a ninguén. Entonces, dito isto, insisto, como fixen ao principio, deixando xa este debate de quen foi antes, se o ovo a galiña, insisto en que o 1% a min pareceme escaso. Pareceme escaso, vou non dicir sempre, eu sempre defendo o Concello por encima de calquera outra institución, incluso as que gobernan o meu propio partido, e teño que dicir que é insuficiente. Tamén teño que dicir que para unha institución que non ten competencias en servizos sociais, pois que, home, non é suficiente, pero é o que temos. Entonces, dito isto tamén, están feitas estas bases que se adaptan, eu creo que ao pé da letra do que di as propias bases, a propia modificación do regulamento do Plan Concello 2021, e espero que sirvan, espero que funcionen. Bueno, eu aquí antes escoitei comentarios pois que iban no sentido de que os cartos, se non se consignan agora, que se poden consignar nunha modificación de crédito, que non pasa nada. Si pasar, pasa. Pasa porque, como ti ben dicías agora, Pilar, estamos nos enterando pola prensa de que estamos un nivel alto e que agora solamente van a poder usarse as terrazas e os locales dentro quedan pechados. Exacto. Tal e como están indo as cousas, eu creo que non hai que ser moi sabio para saber que isto vai a incrementarse e que como mínimo un mes vamos a ter que pringar, porque isto ven así, porque estamos entrando na cuarta ola ou na quinta, xa non sei canta levamos, e isto é así desde que nos confinaron en marzo do ano pasado. Entonces, como isto é así, e vemos que despois dunha ven outra, é unha especie de movimento pendulante de valles e picos, pois sabemos que a xente que ten negocios e que agora vai ter que prescindir xa despois de 2 ou 3 olas deste virus puñetero e desta falta de ingresos, desta inestabilidade económica que non poden planificar nada, agora ainda por encima, pois peche no interior. Entonces eu creo que a xente fanlle falta os cartos desde xa. Entonces non é o mesmo ter 50.000 euros agora que ter 100.000 euros agora. Eso é inapelable, o sea, eso non se pode decir nin que sí nin que non, eso é un feito. E se ti tes unhas bases dunhas axudas que van a ser por concorrencia non competitiva, o que cal quere dicir que o que primeiro chegue é o que leva os cartos, e cando o que leva os cartos non, o sea, que se van a repartir por orden de chegada e por orden de solicitantes, cando se acabe a partida, acabouse a subvención. Entonces, insisto, non é o mesmo ter 50.000 que ter 55.000 que ter 100.000. Por eso é importante saber que ante momentos de tanto risco social e de tanta inestabilidade, pois é importante desde o primeiro momento que se poida, eu sei que non é fácil, pois ter disponibilidade de cantos máis cartos, mellor. Dito isto tamén, como dicía o alcalde, hai que mollarse e hai que dicir de onde se sacan. Eu dixeno desde o principio, non me parece pertinente que se apliquen, pois así visto polo aire, máis de 60.000 euros na festa do Tinto. Tamén é certo que
hai quen, pois seguramente este moi fastidiado porque non se vai a celebrar este ano tampouco a Festa do Tinto. Pois claro, eu pois serei un dos que tamén este fastidiado porque sei que é unha pérdida de ingresos para este concello, pero tamén sei que hai moitas pequenas e medianas empresas e moitos hosteleiros que pois levan meses sin ver un peso, teñen deudas, teñen a xente pasando de moitas dificultades na casa e as previsións pois non son nada esperanzadoras. Pero bueno, dito eso, puntualizando estas catro cousas, votar a favor e esperar que non haxa que incrementalos, pero bueno, a ver que pasa. Gracias, Pepe. Algunha aclaración, observación, Pilar? Sí, a ver, eu empezo tamén pola esa guerra que decide pola guerra que decide Xunta a Deputación, é dicir, nos lógicamente non nos debemos nin a uns nin a outros, claro está, e temos que estar en todos lados, lógicamente, tanto na Xunta como na Deputación, como no Estado, como na Comunidade Europea, donde nos toque. Agora, o que sí que hai que deixar claro, Martín, é que a este Concello da Xunta para o COVID non chegou nada. Certo é que a Deputación, como di Pepe, algo chegou, chegaron 17.000 euros pois o ano pasado para o tema de servicios sociais e agora chegan estes 14.000, pero da Xunta de hoxe non chegou nada. E máis, que non sei se o sabedes, eu lembro hai un par de meses, hasta é que non estou segura, non me deu tempo a miralo, pero polo menos o Partido Popular en varios concellos, e creo que aquí tamén, pero que non estou segura, montou o grito no ceo que Abel Caballero negociou con Sánchez levar os cartos dos concellos para Madrid para repartir axudas. Eu eso recordo. Pois a Xunta non hai moito mandou un escrito ao Concello de que, bueno, era unha opción as axudas que nos temos para as entidades que llas mandáramos a eles para Santiago que les as repartían. Eso chegou a este Concello e supoño que o resto dos concellos. Aí non vos vin dicindo nin poñendo o grito no ceo. Entón, esa é a primeira aclaración. E nós non defendemos nin a uns nin a outros. De feito, agora veredes que tampouco defendemos, están ben, as axudas da DEPU podían ser moi mellorables tamén. Respecto eso de que se lle comentou a Triqui, que é a primeira vez que se comenta en pleno o tema de que dos portavoces, lógicamente cada vez que el diga que non se lle deixa falar, pois hai que dicirlle a verdad, que sí se lle deixa falar, e non fai falta que lle deixes a Pepe que fagas máis circo do que non estés acostumbrado. Sabes, e é un acordo da legislatura pasada, non é un acordo desta legislatura, porque aparte se pediran informes, porque Salomé protestou, de feito, tivemos que facelo o grupo mixto, porque o Partido Popular na anterior legislatura protestou, e pedimos informes, e houbo que aterse á legalidade do que nos mandaban eses informes, que a idea non era ter grupo mixto, pero fíxose a legislatura pasada e mantívose esta. Igual, é dicir, nós non temos ningún problema en que Enrique fale o tempo que lle dé a gana, de feito hoxe no presuposto foi o que máis falou, e Pepe fale o que teña que falar. Agora, o que non se pode dicir é cando che deixan falar, que non che deixan falar. Entonces, cada vez que el diga que non se lle deixa falar, pois nós teremos que dicir, sí señor, sí que se che deixa falar cando non tes ese dereito legalmente recoñecido. Non é por atacarse nin por deixar de atacarse. Respecto o que falaba ao principio de que é fastidiado dicilo, e Enrique cabrease porque lle dixen que o viron durante a comisión en determinados sitios, sí, claro, pero non se cabrea, por exemplo, cando el acusa os demais de caciques, que saiu na prensa estes días, non onte ou antes de onte. É dicir, cacique non debe ser un insulto, solo son insultos cando se lle din a el. Cando el fala dos demais, eso non é ser cacique. De feito, eu hoxe xa hasta me creou unha dúda, porque a ver se é certo que nos equivocamos, porque era cacique porque solo o grupo de independientes participaba na comisión de valoración. Na prensa estaba, serán os da prensa que te entenden mal tamén. Aquí todo o mundo te entende mal. Todo o mundo te entende mal. Pero eu non leo os comunicados de Somos Ribadumia. Enrique, tesme que perdonar, que teño máis cousas que facer. Entonces, a comisión de valoración, por eso deixei esa página aí tamén, vese claramente, díxeno, que nesa comisión van estar presentes os portavoces que queiran dos grupos políticos da corporación municipal ou concelleiros nos que deleguen, lógicamente. Polo tanto, de cacicada, nada. E máis, estas bases
están, non son copiadas, porque ademais fixéronse antes, pero sí a Deputación pasou un modelo de bases e son moi similares a estas. Nos fixémolo antes porque tiramos do outro concello daqui, nos tamén tiramos palo bueno e palo malo. Do outro concello da contorna que tiña unhas bases máis para outras cousas, pero sí que tiramos desas bases. Polo tanto, o de mentiroso compulsivo lo mantengo, e máis, xa non só mentiroso compulsivo, é que agora, porque non quere oír os dar conta, se escaquea con la excusa de que non lo dejamos hablar, pero bueno, sin máis, as bases son as que hai, son pasadas da Deputación. Eu, como vos dicía, eu, por exemplo, agradecendo, volvo a repetir, son 14.000 euros que se van a repartir, eu, por exemplo, non estou de acordo no procedimento de reparto que fai a Deputación, porque o reparto, recoñezo que é fácil, é por número de habitantes, pero claro, a ver, a min, por exemplo, non me podes comparar a merma económica que puido ter un concello como Ribadumia, O Grove, Sanxenxo, Cambados, Vilagarcía, que somos concellos que vivimos moito da hostelería, do sector turístico, pois cun concello como Ponte Caldelas, con todos os respetos do mundo, é dicir, digo Ponte Caldelas porque é un concello de 5.000 e pico habitantes, é dicir, que Ponte Caldelas, que eu non sei cantos bares ten, e canto actividade económica de hostelería ten, reciba máis axudas que a nós, é dicir, que o mellor Lalín reciba máis axudas que Sanxenxo, claro, é dicir, eu entendo, si, con todos os bares que ten, leva todos os cartos. Pero non nos leva, no, pero eu, a ver, dentro do malo, dentro do bo, a ver, algunha pega hai que poñerlles, tamén, lógicamente, e o reparto foi como foi. Nos agradecidos igual de que viñeran, porque nos o que vamos facer é trasladarlo a todos aqueles que soliciten, que nos estivemos facendo un cálculo e, home, é o que distí, un 1%, pois a verdad que non dá pa moito, porque se aquí solicita todo o mundo, pois dá moi poquito, pero bueno, o que dea, todo o que se dea está ben. O que non entendín foi o da concorrencia que me dixeches, porque aquí, sí, pero aquí é dicir, ábrese un prazo de 20 días, e neses 20 días... Pero quero dicir que ningún solicitante ten que competir con outro por subvención, a non ser en prazo. Aquí non, dentro do prazo, e a outra é igual, é dicir, hai un prazo, e todo o que se presente non é que o primeiro que chegue vai levar todo, No. Vale, é que entendín ao revés. Vale, entendín ao revés. Entonces, bueno, en principio, pois eso, é simplemente as bases para repartilo, creemos que da maneira máis obxectiva posible. Lógicamente, eso de caciques e desas cousas va a ser que non, porque ides estar presentes os que queirades estar, lógicamente, e non temos máis que dicir. Gracias, Pilar. Eu neste punto solamente vou facer un pequeno matiz. Fai uns días, non sei cando, que estaba mirando agora porque algo me recordaba, Enrique sacou unha nota de prensa ou nos distintos medios que acusaba a este equipo de goberno, bueno, en concreto a David Castro, dunha cacicada no reparto de axudas e aparte unha falta de transparencia. Bueno, é unha mentira máis, o sea, xa estamos acostumbrados, tampouco pasa nada, que é unha máis, non hai problema, pero para que se sepa, é dicir, estos son subvencións que veñen da Diputación de Pontevedra, que veñen perfectamente definidas a que sectores bueno, pois van dirixidas, aparte o teñen dunha maneira moi concreta, e aparte deso, prácticamente todas as propostas ou as bases están tamén definidas, por lo tanto o Concello de Ribadumia simplemente somos un mero trámite de adxudicación da propia subvención, da propia partida económica. Bueno, falta de transparencia, eu creo que estás moi equivocado, porque aparte hai que dicir que nas bases aparecen os portavoces dos distintos grupos políticos, por lo tanto este equipo de goberno pois tamén vos dou participación precisamente para este reparto de axudas, porque o Concello de Ribadumia, este equipo de goberno, non ten absolutamente nada que ocultar. Máis transparentes que nós non somos, estas son unhas subvencións que veñen perfectamente definidas e, polo tanto, pois pouco máis hai que aportar. E iso de
palabras que dunha mentira se quere quitar unha verdade, a verdade é que son preocupantes. Lamentamos que, bueno, pois que día a día pois que estés neste tipo de valoracións, pero tampouco simplemente como coincidía con este punto, pois bueno, pois comentalo. Pasamos a votar este punto, Pilar. Bueno, si queres intervir, podes intervir, pero vamos a dar por terminado este punto coa tua intervención, Gracias, eu creo que o que debo aclarar é si o Concello de Ribadumia non ten constancia de que chegaran axudas da Xunta aos autónomos. Non ao Concello. O Concello non teñen que chegar. Estas axudas directas iban directamente. Estamos tergiversando os datos. Eu teño aquí datos de que na primeira rolda chegaron 63.000 e pico de euros en 32 axudas repartidas. E hubo outras sucesivas. Se non lle chegaron, eu comprometo nos próximos días a facerlle a chegar unha lista de todas as axudas, que non sei se se pode decir a quen, pero si están. Está moi bonito se debir aquí a decir que hai que traer 50.000 euros, hai que darllos, hai que, pero eu estou falando do que xa está dado desde dicembro, e creo que van tres turnos xa de esas axudas que chegaron. Si non, digo yo outra vez, se non lle chegaron, eu comprométome a traelas. Por outra parte, acaba de decir que o Partido Popular puxo aquí o grito no ceo cos cartos de non sei quen no, máis recalcáchelo dúas veces, acabas de chamarlle mentiroso compulsivo a Enrique e acabas de recalcar dúas veces que se non é o alcalde que me deixe falar ahora non podo aclaralo. Pois hai que pensar un pouquiño que se di antes de decilo, dixo o alcalde que non vai haber máis intervención, que quede claro. Digoche despois ya. Rematamos este punto. Axudas directas que pasaran polo Concello, Martín, o Concello de Ribadumia, que a mí me conste, non recibeu ningunha. Pasaran por aquí polo Concello de Ribadumia, non recibimos ningunha. Pasamos a votar o punto, Dolores. Propuesta que se somete a votación. Primero, prestar aprobación a las bases reguladoras para la repartición de ayudas directas a la actividad económica en sectores afectados por la pandemia. Segundo, que se exponga al público la modificación aprobada por el plazo de un mes a efectos de presentación de reclamaciones. Y tercero, que en el caso de no presentarse reclamación alguna contra la misma, considerarse definitivamente aprobada, deben de procederse a la publicación íntegra do seu contido en el Boletín Oficial de la Provincia. Votación. Votos en contra. Abstencións. 2 abstencións. Votos a favor. Votos a favor 10, abstención 2. Sí. Pasamos ao punto número 4 da orde do día. Lamentamos que Enrique nestes puntos que son moi importantes que proceda a levantarse, lamentamos que proceda a levantarse. Pasamos ao punto número 4.1 do pleno, que son as inversións do Plan Concellos, dar conta das actuacións que se van a facer no Plan Concellos. Dicir que estas actuacións son todas peticións veciñais que nós vamos recollendo ao longo do ano. Aquí hai algunha actuación incluso que xa fai algúns anos que son peticións e que quedan plasmados neste presuposto, neste Plan Concellos 2021. Temos unha actuación que é un proxecto de melloras de rede de alumeado público municipal, con IVA incluído. Estamos falando de 33.181 euros, con 34 euros. Outra actuación que é a ampliación de camiño e adaptación de servicios no lugar de Gándara, aquí en Ribadumia, que é unha actuación que vai a uns 48.000 euros. Temos outra actuación que é a ampliación das redes de recollida de pluviais e saneamento na mellora do lugar de Villaverde, no Couto da Riba, que é a segunda fase, tamén en torno aos 48.000 euros. Temos unha cuarta actuación que son obras de remate e mellora en camiños e equipamentos en diversos puntos do Concello de Ribadumia,
que é un en Leiro, na zona de Piñeirón. Temos outra actuación aquí en Ribadumia, no lugar de Puxafeita, que, bueno, pues rematar unhas cunetas e unhas canalizacións de augas pluviais. Temos outra actuación aquí en Ribadumia, que é un remate da beira rúa aquí no entorno do Cruceiro Vello. Temos outra actuación aquí en Ribadumia no lugar de Cabanelas, que, bueno, pues é unha actuación en torno a unha presa de augas pluviais. E temos outra actuación en Ribadumia, que é a mellora da área recreativa, que, bueno, pues é rematar pues un pouco as obras que quedaron pendentes do un plan, unha subvención na anterior legislatura, que é a mellora do aparcamento do náutico piragüismo. Estamos falando dunha inversión en torno a uns 43.000 euros. Temos unha quinta actuación, que é mellora de espacios públicos e camiño en diversos puntos da parroquia de Lois. Bueno, unha mellora no núcleo de Muiños, que son os remates de asfaltado. Temos tamén na zona de Lois, ali tamén en Muiños, pero, bueno, dan unha pista, digamos, na outra. Temos outra zona na zona do Casal, outra actuación na zona do Casal, que é un ensanche, é unha mellora da vía pública. Temos outra actuación ali na Cruz, tamén é un asfaltado, un remate de asfaltado. E temos outra actuación tamén en Lois, na Gándara, que é unha continuidade, unha pista que vai dar unha vivenda, que estamos falando en torno a uns 46.000 euros. Temos unha sexta actuación que, bueno, se titula Actuacións de mellora de recollidas de augas pluviais en camiños municipais, tamén na parroquia de Lois, unhas recollidas de augas pluviais na zona de Cruz, que nos habían pedido xa varios veciños. Temos outra actuación na parroquia de Besomaño, que é nunha curva, tamén para mellorar un pouco a seguridade vial, a visibilidade, que é, bueno, pues un remate dun muro, tamén unha solución ás augas pluviais. E tamén temos unha actuación aquí na zona do Freixo, aquí en Ribadumia, que é a canalización de pluviais e tamén rematados, asfaltados, que, bueno, isto xa procede incluso da legislatura anterior, pero era unha petición veciñal que aparte pois tamén é necesaria e que implica tamén a varios veciños. E temos un presuposto para esta partida de 48.000, en torno a 48.000 euros. Temos unha séptima actuación, que é a ampliación e mellora de camiños de acceso ao lugar de Casaldarnos, ali no entorno do xeriátrico de Ribadumia, que é unha ampliación pois tamén de camiño e tamén recollidas de augas pluviais en torno a uns 29.000 euros. E temos unha octava actuación tamén, que é obra de dotacións de servicios de mellora de seguridade viaria no Concello de Ribadumia. Son 4 actuacións, as 4 aquí, 3 en Ribadumia e unha en Leiro. En Ribadumia temos en Mamuela, que rematar a marxe dun camiño, tamén levar o saneamento, tamén as augas pluviais e tamén o abastecemento de auga, que vai todo nunha mesma partida. Temos outra actuación ali en Ribadumia, que é en Mamuela, que é completar pois un asfaltado dun retranqueo dun veciño, que tamén, bueno, pois chegamos a un acordo con el, que é detrás do campo de fútbol daqui de Ribadumia. Temos outra actuación aquí en Ribadumia no lugar de Puxafeita, que é, digamos, a continuación dun muro que remata co Concello de Meis, que, bueno, pues era un tramo pequeno que quedou aí pendente. E tamén para estes 4 proxectos temos unha partida de 45.800 euros. Son, bueno, isto todo pertenece ao Plan Concellos e ao mesmo tempo, bueno, pues son actuacións que, como dixen antes, son peticións veciñais. Estamos a falar en torno aos 343.000 euros. Pasamos ao punto número 4.2, que é, bueno, pois dar conta do transporte puntual ao CRA con persoal municipal. Bueno, é unha pena que Enrique se marche, porque isto realmente pois é algo que lle afecta a él. Eu creo que, bueno, nos vamos a dar conta precisamente deste punto, sobre todo para aclarar o que, bueno, pues un pouco que pasou con isto do transporte público, e sobre todo cando se tratan de, entendemos nós, de distintas mentiras querer facer, pois, a veces verdades, non? Bueno, aquí hai que dicir que, bueno, o Concello de Ribadumia ven a colaborar, bueno, pues a diario estamos colaborando cos CRAs daqui do Concello de Ribadumia. Se fixeron unhas acusacións
creo que moi graves por parte dun partido político, por parte de un concelleiro. Eu creo que hai que ser máis respetuoso, sobre todo se hai dudas hai que ter a sensatez de pedir información, solicitar información para poder aclarar pois algunha cuestión que poida quedar pendiente. Non se fixo eso, senón o que se fixo foi pois sacar notas de prensa, crear boletíns, sobre todo para, como dixen antes, e non quero volverlo a repetir, de certas mentiras quitar querer facer verdades, e iso pois é un peligro. A persoa, os nenos, é dicir, bueno, aquí hai nos CRAs de Ribadumia bueno, pois teñen que estar formadas, é dicir, o CRA de Ribadumia, temos o CRA de Ribadumia de Leiro, o CRA de Ribadumia do propio Alina Senra, temos o de Sisán e temos tamén o de Lois. No ano 2019 tuvemos un problema co CRA de Sisán, o Concello de Ribadumia tamén tuvo que facer un esforzo, porque así non lo trasladaron, para cubrir digamos, pois esa necesidade ou ese número de nenos en Sisán para que de alguna maneira non pechase. Neste ano 2020 sucede o mismo na parroquia de Lois, solamente había 5 nenos e a poucas horas de pechar, porque a Inspección Educativa pois había comunicado ao CRA de Ribadumia que se non había un mínimo de 6 alumnos, pois o CRA iba a pechar, e iso iba a levar consigo pois primeiro pechalo, que xa sería pois grave, segundo que se pecha iban a reducir tamén o número de profesores, polo tanto a calidade educativa tamén iba a verse mermada, porque iba a haber incluso menos profesores tamén, non, en materias pois de gimnasia, de inglés, etcétera, que non solamente era pechar Ribadumia, Lois, e despois que esas aulas ao pechar Lois, pois digamos os outros CRAs pois terían máis nenos, polo tanto pois terían menos atención para cada un dos nenos. A dirección do CRA e os pais da parroquia de Lois se puxeron en contacto co Concello de Ribadumia, e o Concello de Ribadumia en poucas horas tratamos de buscar unha solución. Do único CRA que podíamos quitar nenos para levar para Lois era do CRA de Ribadumia, porque estábamos a falar que serían nenos de primeiro ano os que pudesen ir a Lois, o Concello de Ribadumia pois nos movemos un pouco pois nese ámbito, poderlle dar unha solución para que non se pechasen os CRAs de Lois. E evidentemente nos puxemos en contacto con distintas familias, non todas as familias querían levar os nenos a Lois, pero si hubo 2 familias que sí que estaban interesadas en que non pechase o CRA e que aínda que non eran da parroquia de Lois, que eran de outras parroquias, incluso algún pai ou nai ou os pais tiñan os nenos no colexio de aquí de Barrantes, se mostraron receptivos para poder levar pois os nenos pois ao CRA de Lois, e polo tanto eu creo que o Concello de Ribadumia e toda a veciñanza debemos de estar, e sobre todo os pais e nais de Lois, pero de todos os CRAs, pero sobre todo os de Lois, debemos de estar agradecidos precisamente a estas familias, porque gracias a estas persoas o CRA de Lois mantúvose aberto. E isto foi dunha maneira consensuada este equipo de goberno xunto coa dirección do CRA, e iso vai a repercutir pois en todos os pais, en todos os nenos pois dos concellos, pero sobre todo nas parroquias, porque a veces falamos de fomentar un pouco o medio rural e resulta que cando hai que posicionarse resulta que buscamos a veces algunhas alternativas que non van acorde co que realmente queremos levar a cabo. Bueno, eu creo que por parte de Somos Ribadumia que cometeu unha imprudencia, porque isto é a realidade do que pasou aquí no Concello de Ribadumia. Si é certo que iban nunha furgoneta, pero esa furgoneta era a que levaba as persoas maiores, era unha furgoneta que está habilitada para o transporte de persoas, e hai que dicir que durante estes últimos 4 anos, tamén nos anteriores, esa furgoneta levou a persoas maiores, e polo tanto non era unha furgoneta calquera, era unha furgoneta porque a veces se quere dar unha imagen. Eu creo que cando alguén quere quitar rendemento político deste tipo de actuacións é unha pena. Xa non vamos a entrar en estes descalificativos que non
nós, por suposto, como equipo de goberno, pois non queremos entrar en este tipo de cuestións, pero sí eu creo que neste caso hai que estar agradecidos, primeiro, ás nais e aos pais destas persoas, destes nenos que se mostraron receptivos para que fosen para Lois, e segundo, a propia dirección do CRA, os profesores do CRA, porque eles tamén se mostraron moi preocupados para que ese CRA se pudese manter aberto, e por tanto a todas as persoas, a todos os veciños de Lois, porque é importante que as parroquias tamén teñan vida, e isto, pois que iramos ou non, pois tamén dá vida. Parte o Concello de Ribadumia viña de facer unha inversión en torno a 40.000 euros no CRA de Lois, sería unha pena que pechase a poucos meses ou a poucas semanas incluso de facer unha inversión para esa parroquia. Bueno, isto realmente foi o que pasou no CRA de Lois, polo tanto, eso dunha maneira caciquil que a veces intenta dicir que tratamos de un servicio personalizado, unha furgoneta do Concello, é dicir, vamos a ver, a furgoneta do Concello era para prestar o servicio o máis adecuado e o máis económico posible, porque o Concello de Ribadumia non ten competencias nesta materia. Pero evidentemente, como en outras materias, no Concello de Ribadumia tratamos de apoiar, tratamos de acercar, tratamos de que as cousas sean viables. Que é de todo correcto? Pois posiblemente non, tamén non temos que aceptar, pero tamén é certo que é un esforzo que temos que facer e que estamos obligados a facer, pero evidentemente de aí a tildar que é un servicio personalizado para favorecer a certas familias, non, é todo o contrario. O Concello de Ribadumia e todos os veciños de Ribadumia temos que estar agradecidos a que haxa persoas, que haxa pais que estén dispostos a que os seus nenos vayan a outra parroquia precisamente para que eso este aberto. A diferencia é moi grande. Eu creo que con respecto a isto, bueno, creo que queda máis ou menos claro. Non sei se hai algunha aportación, Pili. Pasamos ao punto número 4.3, que é a renuncia tamén, aclarar a renuncia das subvencións á inclusión social da poboación xitana, inmigrantes e outras persoas con risco de exclusión. Bueno, aquí tamén, a verdade é que claro, que eu creo que hai que ser tremendamente serio con estas cousas, non? Porque unha cousa é que a un lle guste a política e outra cousa é que a política utilizar a política para un ego personal, non? É dicir, nós non queremos entrar en este tipo de cuestións, pero o que sí queremos é, ademais, díxeno antes, este é o principal foro de debate e aquí é onde hai que aclarar as cousas, e este equipo de goberno está disposto a aclarar as cousas. Aquí a parte é grave, moi grave, por parte do concelleiro que acaba de sair porque non lle gustaba escoitar isto, que pedise a dimisión, porque este se díxeno antes, cando foi o punto número 1 dos presupostos e servicios sociais, a verdade é que está dando un cambio moi importante, unha evolución moi importante, e cada día se están a facer mellor as cousas, polo tanto, nós vamos a seguir a traballar nesta línea. Polo tanto, esa de dimisión, esa petición de dimisión, a verdade é que había que poñer en duda quen tiña que dimitir, pero aí queda, porque isto nós non queremos entrar en política e aquí non queremos entrar en política. Esta era unha subvención de maio de agosto de 2019, era unha subvención en torno a 115.000 euros. Esta subvención foi concedida aquí ao Concello de Ribadumia. Si é certo que había unha serie de requisitos que había que cumprir, e estes requisitos, dous deles dicían ayuntamentos que tiñan que superar un 2,5% da población inmigrante e un mínimo de 150 personas inmigrantes empadronadas no Concello. En caso de non cumplir isto que acabo de dicir, pois entonces tiña que ter un porcentaje superior como mínimo a 1.000 personas estranxeiras empadroadas no Concello. Bueno, pois este requisito, pois evidentemente non se cumplía. Entonces, eu quero lle recordar a Somos Ribadumia, a Enrique, que non é o mismo perder unha subvención
que renunciar a unha subvención. O Concello de Ribadumia renunciou a unha subvención, porque o Concello de Ribadumia ten que ser responsable. E a responsabilidade do Concello de Ribadumia é que non pode querer xustificar unha subvención injustificable, porque iso vai contra o Concello de Ribadumia. Iso vai contra os fondos do Concello de Ribadumia, contra os fondos económicos do Concello de Ribadumia. Estábamos vendo que se non éramos capaces de poder xustificar esa subvención, o Concello de Ribadumia tiña que aportar 115.000 euros. Ese é o que ten que dicir Enrique. É dicir, Enrique ten que saber, ademais, que o Concello de Ribadumia no ano 2018 perdeu unha subvención de 10.000 euros, solamente por un erro dunha palabra. Eso foi a fondos propios. Eso é o que ten que saber Enrique. É dicir, as subvencións, a parte de concedelas, despois hai que xustificalas. E para xustificalas, todos os requisitos se teñen que cumplir. Neste caso, non se cumplían, porque non solamente tiñamos 135 persoas inscritas cando se nos pedían 150 persoas inscritas. É dicir, era imposible poder xustificar esa subvención. Entonces, hai que deixar claro que non é o mismo perder unha subvención que renunciar a unha subvención. En este caso, o Concello de Ribadumia, por responsabilidade, renunciamos a unha subvención, porque senón víamonos, abocados, digamos, a ter que, con fondos propios, corrixir unha desviación ou a xustificación dunha subvención. Por lo tanto, eu creo que hai que ser responsables neste Concello, pois por parte da persoa que marchou, neste caso Enrique, pois non está sendo de todo responsable. Lamentamos que iso sea así, lamentamos que de mentiras se queiran facer verdades, e lamentamos que non se plasme, non se comunique toda a información a todos os veciños. É dicir, a clave é esta, é dicir, o Concello de Ribadumia efectivamente renunciamos a unha subvención, non perdemos unha subvención, sabíamos perfectamente o que tiñamos entre mans, por eso rechazamos, por eso renunciamos a esta subvención. Enrique, evidentemente, intenta quitar o rendimento, ou intenta facer política. Eu creo que ese tipo de política, creo que non é serio, nin é responsable, pero cada un ten que actuar como ten que actuar. Tamén hai que dicir que se en algún momento volver a salir este tipo de subvención e cumplíramos cos requisitos solicitados ou pedidos por parte da Consellería de Política Social, volveríamos a solicitar esta subvención, sempre e cando podamos justificar. Se non podemos justificar, pois evidentemente renunciaríamos a esta subvención. Pero isto non solamente pasa con esta subvención de servicios sociais, pasa con calquera subvención que podamos pedir. É dicir, o importante das subvencións é poderla xustificar. Poden aprobar, pero se despois eres consciente de que non podes xustificar, pois evidentemente tens que renunciar a esa subvención. Damos por rematado este pleno. Non sei se algunha aportación, Dolores. Perfecto. Pois nada, damos por cerrada a sesión ordinaria, a sesión extraordinaria deste pleno. Gracias.